Boas tardes, son as 8 e vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de maio. Punto primeiro da orden do día, dación en conta dos decretos da alcaldía. Dase en conta para todos os concelleiros das resolucións que van desde a número 120/2024 ao 2012-2024, en cumprimento do disposto do artigo 42. Este punto é somente para dar en conta. Todos os concelleiros os teñen a disposición. Punto 2 da orden do día, dación en conta da liquidación orzamentaria do exercicio 2023. Dase en conta ao Pleno Municipal da Resolución da Alcaldía 212, que, visto o expediente de liquidación orzamento municipal do ano 2023, informado por intervención municipal o 6 de maio, e se liquida e se trae ao Pleno. Isto o que ten de importante para, o noso entender, é que o exercicio do ano 2023 tuvo un superávit de 54.711,69 euros e que hai un remanente de tesorería de 309.094,90. E é para dación en conta tamén, xa teñen a disposición todos os concelleiros. Punto 3 da orde do día, dación de conta da remisión da información económica orzamentaria do primeiro trimestre do ano 2024. Se enviou en prazo antes do 30 de abril a documentación deste primeiro trimestre, que é o período medio de pago do primeiro trimestre, o informe de execución trimestral do primeiro trimestre, a información impositiva municipal do exercicio 24, a liquidación do exercicio 2023, a información salarial de posto de administración enviado o 22 do 4. Como é para dación en conta, queda anotado. Punto seguinte da orden do día, dación en conta ao pleno de asuntos varios. Aquí o alcalde quere dar en conta a este pleno dos seguintes asuntos. Temos en licitacións as seguintes licitacións abertas en plataforma, que digo porque, como se preguntaron en plenos anteriores, para que todo o mundo teña presente, a subministración para luminarias do campo de Chenlo. Estamos na fase final de valoración de ofertas desproporcionadas, porque a unha vez que o tempo que se pensa que se iba a tardar, aparecen ofertas con baixas desproporcionadas e hai que tramitar os informes correspondentes, e todo isto se demora. Temos a contratación do Servicio de Organización e Produción de Eventos Deportivos para este ano 2004, que tuvo por segunda vez, a primeira vez a empresa que parecía que iba a resultar gañadora do concurso non cumpleu as súas obligacións en tempo e forma, tuvemos que volver a sacalo, e xa está a segunda, e estamos ahora mismo no requerimento de documentación á empresa que presentou a mellor oferta para adxudicar o contrato. Estamos na suministración da furgoneta para os traballadores do Concello, para o Servicio de Obras, no requerimento da documentación á empresa que presentou a mellor oferta tamén, está prácticamente na fase final, e estamos na contratación do Servicio de Organización e Desenvolvemento da 23 Festa dos Maiores 24, estamos en fase de presentación de oferta. A parte deso, temos as licitacións pendentes de abrir en plataforma, que serían as obras de execución do proxecto Camiño de Fonte Santa María ao Santiaguiño, execución proxecto de pavimentación Camiño de Marquesiña a Dodriño e outro, execución proxecto de pavimentación accesos a AC305 en Imo, execución proxecto de pavimentación Camiño AC305 a Castro, San Xoán e outro. A parte deso, temos diante os procesos de levarnos a cabo desde o anterior pleno, dentro dos procesos de estabilización, asinar un contrato como persoal laboral fixo, a educadora familiar, a animadora cultural, o técnico deportivo e auxiliar administrativo de servicios sociais. Ademais, 2 operarios de servicios múltiples, polo tanto, hai un novo peón no Departamento de Obras. Na bolsa de SAF estamos no proceso de selección en marcha e o examen está programado para o día 16 de maio. A bolsa de técnicos PIE, porque a bolsa antigua se rematou, está enviado ao BOP as bases da convocatoria. No contratación do PEL Concellos,
están para firmar os contratos os traballadores que xa aprobaron, digamos, superaron o proceso de selección. Os 3 traballadores firmarán nos vindeiros días. E no APROL, hasta o día 10, os candidatos teñen para presentar as instancias de solicitude de participación. Ademais, tamén, decir que desde o mes de abril dispoñemos de se firmou un convenio de colaboración con o Concello de Teo para que un arquitecto este traballando para o novo Concello de Odro, aparte de un arquitecto técnico que estará atendendo as obras máis sencillas e atención ao público. Todo isto, ademais de decir tamén que en Servicios Sociais, desde o día 2 de abril, está constituído por 2 traballadoras sociais, un auxiliar administrativo e unha educadora social, desde o día 2 de abril, a mesma que estaba aquí fai tempo. E agora pasamos ao apartado B do pleno, que serían os puntos de deliberación e acordo. Punto 5, aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2024, expediente 24X9942. Este é un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, son gastos do ano 23 que se piden pagar no ano 24, traese ao pleno como non pode ser de outra maneira, son gastos xerados por este que lles fala, por o alcalde, que presentou por diversos motivos fora de prazo do ano 23 un escrito de resarcimento de gastos como gastos de locomoción do exercicio do ano 2023 por un importe total de 535,94 euros. Está a disposición, ou creo que está a disposición de todos os concelleiros, os informes, e vou dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista de Galicia, por favor. Sí. Boa tarde. Entendemos que é de recibo que o alcalde se vexa resarcido destes gastos que se lle ocasionaron en cumprimento das súas obrigas e en representación do Concello ante os organismos oficiais. Mais se cabe en relación a algunha moción que se presenta neste plano. Lóxicamente, votaremos a favor. Moitas gracias, portavoz de Xente de Dodro. Bueno, os gastos son de 2023, non? Pois estamos no 2024. Nada que decir. Gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí, home, que a estas alturas o alcalde presente fora de prazo e non sepa cando ten que presentar os seus gastos, ademais, parecenos un pouco fora de lugar. Se incumple nas cousas que lle afectan el directamente, non queremos pensar que fará co resto. Nada máis que decir. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, nós tamén o vamos a aprobar, pero, bueno, chámonos a atención que o alcalde de Dodro, que fixera 1.786 km o seu coche, tamén nos faltaría, aínda que non sea un detalle pormenorizado, ou sea, un detalle, gustaríanos saber a donde foi o alcalde, se tuvo algunha reunión, porque estes 1.786 km pudo ir vostede 10 veces á Diputación da Coruña, outras 10 veces á Xunta de Galicia, ainda lle sobrarían máis de 300 km. A ver, nunha pregunta que fixemos nos últimos plenos, vostede dixo que non fora a ningún sitio, que se reunira aquí no Concello, que fixera xestións telefónicas, pero, bueno, a nós non estaría mal que nos dixera, ou aquí no pleno, de forma verbal, ou incluírnos na documentación, que viaxes se fixeron. Porque, a verdad, nós tamén saímos, cando estuvemos no goberno, tamén saímos, usamos o coche oficial, entre comillas, e saímos nel, presentamos gastos, tamén neste último ano presentamos gastos do 2023, alrededor de 20 euros da autopista, pero, bueno, temos un coche oficial que tamén se pode usar, non sei por que temos que usar o coche do alcalde. Nós mesmos usámoslo sempre que saímos con varias reunións que tivemos na Xunta, na Diputación, saímos con ese coche, non nos pasou nada, e solamente presentamos gastos de autopista e gastos de parking. Tamén nos chama a atención que solamente o alcalde presente eses gastos. Os outros dous concelleiros logo non van a reunións ou van co coche oficial e o alcalde vai co del. Tamén nos gustaría que nos explicara como vai
como vai o tema ese. De todas formas, nós imos a aprobarlo, eso non cabe duda. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, boas tardes. Nós vamos tamén a aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito. Entendemos que se cumpliu o kilometraxe para servizo das veciñas e dos veciños de Dodro, e, bueno, daqui en diante, pois, que non se pasen os prazos e que sempre estes kilómetros que se aparecen aquí ou os que veñan, que redunden realmente nos beneficios a veciñanza de Dodro, o que lle pide o BNG de Dodro, non? Bueno, pois eu agradezco a confianza na xente que dixo que vai a apoiar este gasto, o abono deste gasto. Vámoslo ver agora na votación. En todo caso, disculparme, porque efectivamente era a miña intención que aparecese na documentación que tuveran todos os concelleiros o escrito que onde eu presentaba os meus viaxes, pero en todo caso queden emplazados calquera dos portavoces a que suban polo meu despacho e yo enseñarei sin ningún problema. E máis, non sei se con eso sirve, senón no próximo documentación do pleno non se preocupe que non volverá a suceder. En todo caso, xa digo, dá para os 1.766 km, dan para 8,93 viaxes á Coruña, que tampouco son tantos. Tiña ser máis. Bueno, que outros máis ao mellor non foron co coche do alcalde, que foron co coche do Concello, e entonces precisamente por iso non están aquí, como vostede moi ben dixo. Eu, en todo caso, se quere que lle pase a vostede personalmente un listado de todas as miñas salidas, pois intentarei apuntalas e dicirlas, pero, bueno, faiseme complicado. En todo caso, se lles parece, vamos a proceder á votación. Votos a favor da aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Votos en contra. Abstencións ninguna. Queda aprobado por maioría simple, ¿no? Creo que sí. Maioría absoluta. Punto 6 da orden do día, ratificación da resolución da Alcaldía número 152/24 de 22 de marzo, relativa á aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Padrón, Rois e Dodro para a xestión de servizos compartidos o abeiro da convocatoria de subvencións para a realización de programas de emprego para persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, formación e aprendizaxe no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia, 24 e 25. Isto é o convenio de colaboración que se asina cos concellos de creo que Padrón, Rois e nós, de Obradoiro de Emprego Xuvenil, que, bueno, como todos os anos nos volvemos a añadir. Hai veciños de Dodro neste obradoiro e entendo que, bueno, que debería ser aprobado. Bueno, en todo caso, doulle un turno de palabra a cada portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Primeiro, creo que hai un erro aquí nunha data. Na exposición de motivos que finaliza a solicitud de subvención o 9 de marzo de 2022, creo que se refire ao 2024. Entendo que na primeira, antes do resolvo, no último parágrafo, antes do resolvo, pon sen prexuízo de someter a ratificación na resolución da Alcaldía. Sí, no, tome notas máis. Bueno, este convenio de colaboración entre os concellos de Padrón, Rois e Dodro, como dixo o alcalde, vai na liña de colaboración de outros anos. En este sentido, vai dirixido ás persoas mozas para a formación e aprendizaxe no tratamento e maquetación de elencos gráficos en impresión. E tamén indicar que designouse o alcalde de Rois para que sea o encargado de relacionarse ca administración e ca solicitud desta subvención. Lóxicamente, o PSDG-PSOE, o Grupo Municipal, vai a ratificar esta resolución. Moitas gracias, portavoz.
da Agrupación Política Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Estamos de acordo, así que vamos a apoiarlo. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, nós tamén estamos de acordo. Eu que me pregunto é que pasaría se non se aprobara, se non estuéramos de acordo. Eu creo que isto debíase de falar ca xente. Imaginade que tedes que decir a xente de Rois e Padrón que o aprobaremos se non lo aproban no pleno, porque claro, vostedes non teñen maioría absoluta. Imagino que con alguén falarían para intentar aprobalo. Evidentemente nós imos aprobalo, pero pregúntome eso, porque non é a primeira vez que pasa. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, o BNG de Dodro tamén vai a aprobar, e sempre dicimos en este tipo de convenios de colaboración que o ideal sería en este caso que a garantía xuvenil que di aquí, non? A entrada pois que fora realmente garantizado desde o sistema educativo e posterior tamén pois, levado a cabo xa con outro tipo de convenios con empresas. Pensamos que é desde realmente as institucións esas que deberían de evitar traer aquí aos plenos este tipo de convenios de colaboración. Moitas gracias a todos. Bueno, decirlle ao portavoz da Unidade Veciñal que, bueno, que sí, que nos entendemos isto, pero normalmente neste caso que en tramita, como vostedes sabe, o Concello de Rois, e nos pide generalmente que colaboremos co Concello de Rois pois, en última hora. E máis, estamos valorando, posiblemente igual é necesario convocar un pleno cada vez que nos pida outro Concello esta convocatoria, se vostedes teñen dudas pois, sobre a colaboración ou non, e facemos un pleno urxente que se podría facer, extraordinario, e xa víamos no pleno que opina cada un sobre o tema. Como comisión informativa. A decisión é do pleno. Vamos a proceder á votación do punto 6 da orde do día. Votos a favor da aprobación. Votos en contra. Abstencións. Punto 7 da orde do día, ratificación da resolución da Alcaldía de data 21 de marzo do ano 24, corrixida pola resolución 200 de data 29 de abril relativa á aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Padrón, Rois e Dodro para a xestión de servizos compartidos ao abeiro da convocatoria de subvencións para obradoiros duais de emprego 24. Pois isto é basicamente o mismo, pero o obradoiro dual de emprego que este leva o Concello de Padrón. E, bueno, pues tamén xa ven de varios anos, basicamente, o mismo. O Concello de Dodro adírese a isto, polo menos o alcalde ten a intención de que o Concello de Dodro se adira, dito así máis claramente. Les gustaría meter a aprobación do pleno porque non nos ven nada mal. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, ao igual que o anterior, para a xestión de servicios compartidos para obradoiros duais de emprego, como son a atención sociosanitarias a persoas nos domicilios, e a operacións auxiliares de acabados ríxidos e urbanización. O representante, como ben dixeches, o alcalde e o alcalde de Padrón. Bueno, vamos a ratificalo. Portavoz do Partido da Agrupación Política Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. O mesmo de antes, todo o que sea formación para emprego para os veciños de Dodro, imos apoialo. Gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Sí, a Unidade Veciñal tamén o vai a aprobar, solamente que esperamos que teñamos sorte, ou que teñan sorte os alumnos, e lle toca facer algunha actividade aquí no Concello de Dodro, porque, en fin, o que están facendo hasta agora, todas teñen a sorte, o resto dos concellos menos o de Dodro. Entonces, imos a aprobalo. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós no mesmo sentido que no anterior punto tamén vamos a apoiar os obradoiros duais de emprego que deberían ao noso parecer, deberían de estar, digamos, dirixidos desde as consellerías respectivas e non teren que vir a distintos plenos para repartir isto, por suposto que redundara o máis posible, se non en Dodro, si na comarca para o alumnado. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado.
Parte C do pleno de hoxe, que son as mocións, mocións ordinarias. Primeira, a número 8, moción de unidade veciñal de Dodro do proxecto Altri. Portavoz de unidade veciñal, por favor. Sí, a moción é de rexeite do proxecto para a implantación dunha industria de... Mire, como xa teñen todos a moción, imagino que todos os concelleiros teñen, os presentes, se queren, despois podo ya deixar para que a lean. Vou facer simplemente un resumen, porque senón, ca cantidad de mocións, o pleno vaísenos a saber cando. Entonces, esta é unha moción de rexeite do proxecto para a implantación dunha industria de fibra téxtil a base de celulosa e as súas infraestructuras asociadas, promovido por Greenfiber SL e participado pola multinacional Altri, e declarado proxecto industrial estratégico polo acordo do Consello da Xunta de Galicia do 29 de decembro de 2022, que se vai implantar no Concello de Palas de Rei. Preténdese instalar dúas factorías, unha para elaborar 400.000 toneladas ano de celulosa solúvel e outra que transformaría esa celulosa, algunha desa, en fibra téxtil liocel. O proxecto ocupará 360 hectáreas, destruindo hábitats de altísimo valor ecolóxico. A eucalización será a nova paisaxe da zona centro de Galicia, xa que se precisan dunhas 60.000 hectáreas de eucalipto, 4.000 hectáreas ano por 15 anos, porque son 15 anos que tardan os eucaliptos en medrar, en ser rentables. A solicitude de concesión de augas por 75 anos para a captación de auga é de 640 litros por segundo, máis de 46 millóns de litros diarios, cantidade superior á que consumen os habitantes da provincia de Lugo nun día. Dentro desta afectación estaría a planta de tratamento de auga potable situada a pé do río Ulla en Carcacía, no municipio de Padrón, que a súa vez abastece a toda a contorna de concellos, máis de 93.000 habitantes, de Padrón, Dodro, Pontecesures, Valga, Catoira, Rianxo, Ribeira, Poiro e a Pobra do Caramiñal. Todos estes datos foron sacados da declaración de impacto ambiental que elaborou a Xunta. O acordo sería instar as Consellerías do Mar, Economía, Industria e Innovación, Infraestructuras e Mobilidade e Medio Rural a atender as diferentes alegacións que se presentaron polas entidades e particulares en virtude dos efectos negativos para o medio ambiente e incompatibilidade do proxecto coa debida protección das augas da cunca e da desembocadura do Ulla, dos espazos naturais deste sistema fluvial, coas captacións de auga potable de numerosos concellos, coa riqueza pesqueira e marisqueira da Ría da Arousa, coa protección do Camiño de Santiago e de actividade económica estratégica e fundamental dos concellos baseada na agricultura e a gandería, as industrias agroalimentarias e forestal, o turismo, a hostelería e os servicios. Segundo, instar ao Goberno do Concello de Dodro a que elabore unha declaración institucional na que rexeite este proxecto. Decir que aquí se mandou por rexistro unha declaración institucional de diferentes que elaboraban diferentes colectivos ecologistas, mandouse por rexistro o 25 de abril e o Concello de Dodro non lle dou curso, non lle dou curso á declaración institucional, unha declaración institucional que se fixo en Padrón e que, bueno, aprobaron por maioría e incluso o Partido Popular non votou en contra. E nada máis. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Vale, por diante que estamos de acordo en esta moción. E indicar, por se non saben vostedes, que o alcalde presentou unha alegación sobre este tema, tendo en conta os efectos negativos para o medio ambiente, a protección das aguas e a captación da auga potable da que se sirve, entre outros, este concello. E nada, xa me estenderei un pouco máis na moción relativa a este asunto, presentada por outro grupo político. En canto á declaración institucional, sí que a mandou, e, bueno, é institucional, penso, non sei, ao mellor estou equivocado, debe ser por unanimidade, ou non? Entonces, habería que sometela a unanimidade de todos os grupos. E non sei que. Pero vaya por diante que o Grupo Socialista apoia esta moción.
Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Sí, boas tardes. Hombre, sobre as declaracións institucionais, creo que fai pouco, creo que se publicou, se manifestou, se comunicou unha declaración institucional que, desde logo, non contou co apoio de todos os partidos políticos. Pero, bueno, o cumplimento do RON xa sabemos que non que é unha que algo nesta corporación imposible. Falaba fai pouco o señor Vicente da Comisión Informativa e a Xunta de Portavoces. Acórdese vostede, cando dicían vostedes vamos facer un RON para que aquí isto sea máis democrático e tal, en 4 anos non foron capaces vostedes nin convocar unha comisión informativa nin unha xunta de portavoces. Pero bueno, en fin, sobre esta moción sobre Altri, pois resulta que despois de rematar a campaña electoral para as eleccións á Xunta de Galicia, a extrema esquerda nacionalista xa deixou o traxe de pseudodemócrata para sacar unha vez máis a súa faciana totalitaria. O que se sabe agora do proxecto de Altri é o mesmo que se sabía antes e durante a campaña electoral. Pero, claro está, non podían decir nada, non fora ser que os votantes os identificasen como o que son, os do non, os que están en contra de todo o progreso e o BNG perdese votos. Rebasan vostedes continuamente calquer límite de irresponsabilidade democrática e moral. Mentres en Vexo se fai á vista de todos vostedes un recheo con residuos contaminados con produtos químicos, as mulleres bravas e os homes rebeldes de unidade veciñal póñense de costas. Mentres os veciños de Vexo ven como os seus mananciais son contaminados, as mulleres bravas e os homes rebeldes de unidade veciñal din que non saben nada. Mentres en Dodro os cazadores furtivos disparan ao carón das casas dos veciños, as mulleres bravas e os homes rebeldes de unidade veciñal quedan calados como pedras. Mentras en Dodro o señor Abuín e o señor Castro fai e desfai, pasándose un día e outro tamén, polo forro de abrigo, as máis elementales normas, as mulleres bravas e os homes rebeldes de unidade veciñal siguen apoiando a corrupción do goberno municipal. En Palas de Rei, aínda non se fixo nada. Nin siquiera se sabe si se vai facer. E se se chega a facer, aínda non sabemos como se vai facer. En Dodro, a ilegalidade pasa todos os días. Pero vostedes non só están preocupados pola corrupción de Dodro, vostedes son os seus principais valedores. Nada máis. Portavoz do Partido Popular, por favor. Gracias. Bueno, nos presentamos unha moción, efectivamente, con este tema, e todo o contrario ao que presenta a Unidade Veciñal, desde logo, para apoiala. E vamos a explicarlle por qué. Apoiamos, como fixemos sempre, todas aquelas iniciativas de empresas que optan por Galicia para sentarse a tempo que cumplen co medio ambiente, serán emprego e riqueza, en fin, fixan población no rural. É verdade o que decía o portavoz de Xente de Dodro, que no Parlamento levouse este tema fai 2 anos, no 2022, e, curiosamente, todos os partidos con representación no Parlamento votaron a favor. Tanto o PSOE, chamame a atención que agora vai a votar en contra, como o BNG. E o proxecto era exactamente o mesmo. A iniciativa foi aprobada por unanimidade. En cambio, agora, que o proxecto está preto de ser unha realidade, e pasaron as eleccións autonómicas, claro, todo hai que dicilo, atopamos que a esquerda volve a cambiar de opinión, volve ao non e a boicotear o futuro de Galicia. O PSOE apoiaba o Altri e agora non sabe se seguir facendo ou non, depende a quen se lle pregunte, porque sí que é verdad que en algúns sitios pois o apoian, en outros van en contra. O BNG, que tamén apoiaba a Altri hai 2 anos e, sin embargo, agora se posiciona en contra. Non sabemos que dirá no futuro. E, ademais, bueno, eu teño aquí, se queren velas, varias mocións presentadas no Parlamento, tanto polo grupo do PSOE, solicitándolle no Parlamento que cambien este maravilloso proxecto e que se instale na Mariña Lucense. O BNG, curiosamente, fai outro tanto do mesmo, pero resulta que o Concello de Foz, que está gobernado polo PSOE, apóiano e fano tamén público, ou en Ourol, ou en Pontenova, etc. O PSOE e o BNG terán que explicar
Por que 2 anos pasaron de apoiar o Altri no Parlamento de Galicia, pasaron as eleccións e queren boicotear a súa instalación. O Partido Popular, en cambio, dixo, e seguirá dicindo que sí, a todas aquelas iniciativas que se fagan en Galicia prosperen. A postura da Xunta é coñecida, se analizará con rigor e transparencia o proxecto e se cumpre, señor portavoz de Unidade Veciñal, todos os requisitos legais e ambientais e contará co visto bo da Administración galega se é así. E serán os técnicos os encargados de validar este proxecto, como sempre se fai, coas máximas garantías e o máximo rigor. E non creo que sea vostede quen de decir que os funcionarios van a cometer unha ilegalidade, non? Lamentablemente, ademais, moitos meses despois, seguimos sin novas do compromiso do Goberno do Estado para apoiar financieramente con fondos europeos este tema, e xa, meténdonos de fondo na moción, falan de a eucaliptización de Galicia. Mire, Galicia non poden vostedes soltar bulos que non sei onde escollen e soltalos aquí e como a xente deben de pensar que é parva, pois non se entera. Mire, en Galicia temos 6 millóns de metros cúbicos de eucalipto ao ano. 6 millóns de metros cúbicos de eucalipto que se corta, vale? 3 vanse fora, porque aquí non hai industria para transformalo. E o proxecto de Altri necesita 1,2 millóns de metros cúbicos. Así que aínda terán que ir máis fora. Non se van a plantar máis eucaliptos, nin nada deso que están vendendo por aí. En canto aos recursos hídricos e aos sectores gandeiro e marisqueiro, que tamén mencionan na moción, mire, o proxecto incorpora tecnoloxías innovadoras para o aproveitamento eficiente da agua captada. Aínda que se usase toda a capacidade da agua, suporía pouco máis do 3% do caudal do Ulla. Que vostedes din que van a acabar ca agua do río Ulla. Bueno, un 3%. Por favor, señora Boga, quedalle un minuto. Digo porque ten un tempo limitado, se leva vostede 3 minutos. Un 3% do caudal. En todo caso, está previsto que se produzca unha importante devolución da agua ao río, unha vez tratada e non envenenada, como vostede di na moción, agua envenenada que van a verter ao río, e aproximadamente quedaría un 0,78%. Fixe usted do que di vostede o que é a realidade, que ao mellor terían que ler o proxecto e miralo. En canto á bomba ambiental instalada no corazón de Galicia, a Xunta garantirá que se cumpre a legalidade ambiental de forma escrupulosa, porque volvo a repetir que isto fan os técnicos, que son funcionarios, e eles non incumpren a lei. Sí, bueno, claro. En canto ao Camiño de Santiago, que tamén mencionan na súa moción, mira, o punto máis próximo sitúase aproximadamente a 3 km da planta, polo que non lle interfire na ruta absolutamente para nada. En canto aos cheiros, en este proceso se prevé un sistema de limpieza de gases previo á súa emisión. Así que, aparte deso, o que pide vostede na moción, que é que a Xunta de Galicia atenda as diferentes alegacións, mira que legalmente xa ten que atendelas. O instar ao Concello a que elabore unha declaración institucional, bueno, pois, se xa a presentaron e non lla traen ao pleno, pois non é cousa nosa. A ver, isto é un pouco un despropósito. Nada máis, gracias, alcalde. Portavoz de Unidade Veciñal, perdón, portavoz do BNG, disculpa. Si, voume ceñir a moción, a tempo haberá despois de ceñirnos tamén a outra moción, pero a mí pareceme ben que a Unidade Veciñal que se sume unha vez máis a estes esforzos que empezou o BNG, e máis o BNG de Dodro, desde hai xa 2 meses, o día 22 de febreiro, facíamos unha entrada por rexistro ao equipo de goberno, xustamente que se posicionara, que lle dera voz a todos os grupos políticos da corporación para xustamente falar do tema de Altri.
Nunca é tarde que se sumen xente, que se, de aquí en diante, que se vayan sumando máis a todas as convocatorias que, como a nós pensamos, non é algo que sexa maravilloso e que vaya a recender a flores, como parece que acabamos de escoitar aquí, porque eu a auga que estou bebendo agora mesmo non é unha auga que poida beber se despois Altri, que é aproximadamente 10 veces máis que Ence, non a poderei beber da villa. E despois, cando sexa a moción, xa lle explicarei un pouquiño máis, porque non hai que ler toda a letra, incluso a pequena. Moitas gracias. Unha segunda quenda, non? Por favor. Sí, bueno. Sí, xa digo, sí. Sí, xa digo, él. Sí, tens que defender esta, sí, despois. Vale, ben, nada. Decirlle aquí a portavoz do PP de Dodro, do novo PP, o PP auténtico, o PP de Dodro, non? Chega aí, ben, bueno, eu digo que aquí no Concello de Dodro poderemos facer política, ou o que digan os técnicos, mentras o que digan os técnicos, nós non podemos facer política, non podemos traer mocións, porque eso é o que din os técnicos, é o que din os técnicos, vai á misa. Nós, entonces, non podemos facer nada. Aquí no Concello non podemos traer moción, porque vostede trae unha moción e contradía aos técnicos. Nós poderemos pedir o rexeite desta fábrica, ou non poderemos. Entonces, por que non vamos a poder traer unha moción destas? Mentras o que digan os técnicos son aquí uns santos, os santos espirituais, aquí os técnicos. Nós traemos esta moción para que se aprobe aquí, e para facer política aquí no Concello de Dodro, basicamente. E vostede di que a Xunta cumple estrictamente a legalidade. Vostede cree que a Xunta, por exemplo, na ría de Noia, en canto á depuración das augas, cumple estrictamente a legalidade? Pode mirar vostede os últimos índices de contaminación da ría de Noia. Eso pode ver, cumple estrictamente. Non cumple estrictamente a legalidade. A vostede, na súa intervención, só lle faltou pedir a instalación da macrocelulosa de Altri aquí nas Brañas. Por que? Unha cousa tan boa, que vai ser tan boa, pois, usted pode a pedir para aquí tamén, basicamente. Porque, home, se é tan boa, non sei que mal ten que estuera aquí. Eu non entendo, pois, pode unha cousa tan boa para toda Galicia, para todo Dodro e para todo, pois, pode vir para aquí. Usted di que son 3 litros, o 3% da auga do río, de toda a masa do río, non? Claro, sin a devolución. Do caudal do Ulla, hasta a desembocadura, non? Vostede pensa que o río Ulla, ao paso da captación en Palas de Rei, ten o mismo caudal que aquí? O río Ulla na captación de Palas de Rei no verán prácticamente baixa máis dun 50 ou un 60, está casi seco. Pois é así. Vostede a fábrica vai a captar no embalse de Porto de Mouros e vai botar esa auga, maravillosa auga, que non sei se está maravillosa, se a auga sae tan limpa, entonces xa poderán volver a usar. Para que a botan ao río? Se sae tan limpa, porque, según dixo a conselleira, esa auga sale máis limpa do que entra. Dixo a conselleira nunhas declaracións. Pois se sae máis limpa do que entra, pois volvan a coller, fagan o ciclo da auga e non a boten ao río. Por que a botan ao río? Non ten moita defensa eso, O sea que, bueno, nada máis. Agora, despois na seguinte, seguiremos falando na seguinte moción. Moitas gracias. Bueno, eu decirlle ao portavoz de Unidade Veciñal, evidentemente, que vamos a votar a favor da moción, que esa moción xa vai o tema de elaborar unha declaración constitucional, que non temos ningún problema, e que o alcalde do Concello de Dodro presentou en tempo e forma unhas alegacións de acordo ao anuncio de 20 de febreiro de 2004 da Secretaría Xeral de Industria, porque se someten a información pública a solicitud de autorización ambiental integrada, o estudio de impacto ambiental e a declaración de utilidade pública e o proxecto para a implantación dunha industria de fibra textil a base de celulosa e as súas infraestructuras asociadas, promovido por Green Fiber Sociedade Limitada, declarado proxecto industrial estratégico polo acordo do Consello da Xunta de Galicia do 29 de decembro do 22. Pois o alcalde encargou un informe e acompañado deste informe solicita á Consellería de Economía, Industria e Innovación a estimación das alegacións que aquí presentamos
a non autorización ambiental integrada, rexeitar o estudio de impacto ambiental e a non declaración de utilidade pública e rexeitar o proxecto para a implementación dunha industria de fibra textil a base de celulosa e as súas infraestructuras asociadas polo Green Fiber. E nada máis, e dito isto, se vos parece, pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? A moción queda aprobada. Punto seguinte da orde do día, moción do PSDG-PSOE sobre o financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda no Fogar. Sí. Por favor. Bueno, é incidir un pouco na aprobada no seu día. Agora un pouco máis completa, entendo eu. Moción sobre o financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda no Fogar. A Lei 30/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención das persoas en situación de dependencia marcou un antes e un despois no sistema de benestar do noso país. Na dita lei establecese que as entidades locais participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, de acordo coa normativa das súas respectivas comunidades autónomas e dentro das competencias que a legislación vixente lles atribuye, correspondéndolle ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que establecerán o financiamento que corresponda a cada administración e que estes convenios recollerán as achegas do Estado derivadas da garantía do nivel de protección. Polo tanto, a competencia anunciadora do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia e os concellos son os que teñen a competencia na prestación do servicio. Pero a realidade é ben distinta. Vemos como o Servicio de Axuda no Fogar, SAF, tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para os que este servicio xa é o máis oneroso. Por enriba, mesmo da limpieza viaria e a recollida do lixo, algo impensable hai apenas uns años. A Xunta manifesta reiteradamente que o SAF é un piar fundamental sobre o que descansa o sistema de dependencia en Galicia. A propia Consellería ten declarado, para xustificar a escasa dotación de prazas públicas en residencias, que a idiosincrasia galega propicia que a xente maior prefira permanecer nas súas casas. A Xunta limítase a anunciar a autorización no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema. E presenta isto como unha resposta ás necesidades. Sen embargo, a máis horas e a máis persoas, o desfase económico para os concellos nun servicio que correspondería a atender directamente á Consellería de Política Social increméntase. E mentres a Xunta mantén controlados os seus custos, toda vez que ten potestade para regular e manter a conxelación no precio do módulo hora, e os gastos municipais dispáranse porque son os concellos os que licitan e axudican un servicio que se encarece ano tras ano, especialmente nos concellos máis rurais e máis avellentados, que casualmente son os que dispoñen de menos recursos económicos. A maiores, a realidade é que nos últimos anos o incremento do IPC e a implantación das medidas de mellora de condicións laborais das persoas traballadoras do sector teñen provocado un aumento máis que considerable do custe da prestación deste servicio, sen que o Goberno autonómico do PP teña feito achega algunha tendente a dunha vez por todas cumprir coa súa obriga competencial de financiamento do servicio e a paliar a estes elevados custes que están a soportar os concellos e que non lles corresponden. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do precio hora para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas do personal de servicio de axuda no fogar, incrementando importe dos contratos nos orzamentos municipais, sen ninguna clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito, na actualidade atopámonos con que moitos dos concellos non teñen capacidade económica para atender aos altos precios da hora de prestación do servicio. A situación actual é que o custe dunha hora do servicio de axuda no fogar supón a día de hoxe entre 22 e 24 euros, dos que a Xunta, contando coas achegas económicas que lle fai o Estado para este servicio, achega 12 euros, mentres que os concellos e os usuarios achegan o resto, entre 10 e 12 euros, cos seus fondos propios.
Isto, sumado a que o SAF é un servicio cada vez máis demandado debido ao envellecemento da poboación, produce que os municipios teñan que asumir importantes cargas económicas que se incrementan ano a ano e hipotecan o seu futuro económico. En moitos concellos o SAF supón xa un de cada 3 euros dos que dispoñen os concellos para gastos correntes. Esta situación vese agravada coa nova legislación estatal que reduce a parte do copagamento que deben asumir os usuarios do servicio de axuda no fogar para que sexa asumida pola Administración. Unha medida social coa que estamos de acordo, pero o que non podemos aceptar é que este incremento do gasto se volva a repercutir unha vez máis nos concellos. A Xunta é quen ten as competencias e quen debe asumir ese incremento do gasto. Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia coas do Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. Galicia, a Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAF no 2023 en 3 millóns de euros. Ano 2022, 50,3 millóns de euros. Ano 2023, 47,4 millóns de euros. Estado, o goberno de Pedro Sánchez aumentou en 2023 as achegas do Goberno do Estado en 13,9 millóns de euros, pasando dos 51,3 millóns de euros no ano 2022 aos 65,2 millóns de euros no ano 23. E incluso recibeu importantes fondos estatais específicos para agilizar as listas de espera por parte do Plan de Choque da Dependencia do Goberno de España. En resumo, mentres o Goberno de España aumenta os recursos destinados ao SAF para Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia reduce os fondos autonómicos para esta partida. É claro que é a Xunta de Galicia a quen lle corresponde financiar esta competencia, polo que corresponde demandar que a Xunta incremente a súa achega, aliviando a economía dos concellos, que son os que realmente están a padecer a pasividade do goberno autonómico do PP, recordando unha vez máis que os verdadeiros prexudicados desta falta de acción da comunidade autónoma son as persoas destinatarias da prestación deste servicio, as persoas dependentes. Cabe recordar a maiores que o Fondo de Compensación Local da Xunta leva unha década conxelado, o que, sumado á asunción por parte dos concellos no financiamento de competencias impropias, está a facer perigar a sustentabilidade económica dos servicios públicos no futuro. Polo tanto, estamos no momento de solucionar o grave problema do infrafinanciamento do SAF e poñerse de lado dos concellos, polo que dende o Grupo Municipal do PSDG no Concello de Dodro propoñemos a adopción dos seguintes acordos. O Pleno da Corporación insta a Xunta de Galicia a 1. Asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023 de 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia. 2. Aumentar o financiamento autonómico do Servicio de Axuda no Fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento de custos. 3. Dotar dos medios e recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas da garda. E 4. Exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre as empresas e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo de convenio colectivo do sector. Gracias. Moitas gracias. Iniciamos un turno por portavoces. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Resulta noxento que veño o PSOE a reclamar aportacións para prestar o servicio de axuda no fogar cando son vostedes precisamente os que están a destruir os servizos elementais de servicios sociais. Prescindiron de traballadores sociais, de educadores familiares, non miran polos veciños, non os axudan. Ao contrario, o PSOE, co apoio de Unidade Veciñal, BNG e o novo Partido Popular, está a poñer en dificultades un día tras outro aos veciños de Dodro. Tiveron que devolver vostedes parte da subvención que recibe o Concello de Dodro para servicios sociais, o que demostra claramente o interés que teñen vostedes nestes servicios. É o seu partido, o Partido Socialista, o que se nega a negociar unha modificación da distribución de recursos entre comunidades autónomas. Unha distribución de recursos acorde cas circunstancias de cada unha das comunidades. Son vostedes, por exemplo, o seu partido, o que proporciona a Cataluña de recursos para que os partidos independentistas continúen co seu proceso nacionalista separatista, mentras castiga continuamente o resto das comunidades autónomas. É o seu partido que se gasta os cartos de todos en facer favores a empresas amigas, en amigos, en lugar de dedicar os recursos públicos no ben das familias. Non lles preocupa moito a vostedes os servicios sociais, non hai máis que ver
o que se gastan en prensa, Facebook e cans. Nada máis. Portavoz do Partido Popular. Gracias. Chámanos a atención que volvan a presentar esta moción, porque no pleno de xaneiro xa presentaron unha moción que, por certo, saleu aprobada cos votos seus do BNG e de Unidade Veciñal, donde solicitaban que a Xunta de Galicia se fixera cargo de todo o servizo de axuda a domicilio, do financiamento íntegro. Entonces, se xa se aprobou en xaneiro, agora traen outra moción, di o portavoz do PSOE, máis completa e máis do mesmo, volven a decir que a Xunta pague todo. Aquí todo ten que pagar a Xunta. Mire, a Xunta apoia aos concellos galegos no financiamento do SAD. É mentira o que din aquí na moción de que a Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAD no 2023. Supoño que lla mandarían e vostede copiou e presentou, porque, mire, no ano 2023 destinouse un investimento récord ao SAD, 112 millóns de euros, e adiantouse o incremento do prezo hora do ano 2024. No ano 2024 se volve a reforzar o orzamento con 130 millóns, pasamos de 112 a 130 millóns, un 15% máis. E vostede na moción di que se reduce. Pois non sei de onde sacou ese dato, mandaríanllo e vostede creo. O Goberno galego segue a reforzar a axuda aos concellos galegos para facer frente aos gastos destes servizos, mentras que o Goberno central sigue a incumprir a lei de dependencia, que, ademais, a lei de dependencia obrigalle a cofinanciar un 50%. E agora mesmo, na actualidade, só asume un 30%. Pero ao Goberno central vostedes non lle reclaman nada. Din vostedes na moción que o Goberno de Pedro Sánchez aumentou as achegas no ano 2023. Pois menos mal que as aumentou e nos puxamos nun 30%. Porque senón, pobre de nós. Pero ainda nos falta un 20%. Poden lle reclamar. A Xunta de Galicia está asumindo un 70% do financiamento frente a un 30% do Goberno central. Home, sabe o que significa isto? 2.500 millóns de euros de débeda con Galicia. Porque non lle reclaman ao Goberno central. Sin dúbida, contar con estes fondos nos permitiría destinar máis financiamento e poñer máis horas a disposición dos concellos, que o a falta fan. Outra cousa é que vostedes as asinen e llas den á xente que aí andan un pouco pez, a ver se agora que as dúas traballadoras sociales e todo ese personal que o alcalde dixo ao principio, a ver se empeza a funcionar servizos sociais dunha vez. En definitiva, a moción que plantea o PSOE amosa un descoñecemento total da Lei de Servizos Sociais de Galicia, pero total. E, ademais, o importante esforzo que está facendo a Xunta á hora de financiar este servizo. E o que é máis grave é que o BNG, que apoia o Goberno central, tapa os ollos e non quere ver que aquí, quen non cumpre coas súas obrigas, é o Goberno do señor Pedro Sánchez, ese que vostedes sempre lle dan o seu voto a cambio de nada. Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, basicamente nós imos a apoiar esta moción, estamos de acordo con ela. Evidentemente, en xaneiro xa houbera outra, que volves a pedir o mesmo. Ao mellor pensan vostedes que por moito insistir ao mellor que lle fan caso, pero bueno, estamos de acordo. Tamén nos gustaría saber que xestión directa fixo dentro dos 1.786 kilómetros que fixo o alcalde, que xestión directa fixo na Xunta de Galicia sobre este tema, porque vemos que outros alcaldes se reúnen con diversas autoridades. Aquí o alcalde non sei se é porque ten vergonza a que se sepa o que fai, non sei por qué, pero, bueno, gustaríanos saber que xestións directas fixo o alcalde para solucionar este tema, porque eu creo que a base de mocións, home, é unha boa intención, está ben, pero mellor sería complementar con algún tipo de xestión do propio alcalde ou da concelleira de Servicios Sociais. Sí, é curioso que unha moción semellante foi xa aprobada aquí no Pleno e volvemos con ela. Non cabe dúda de que a Xunta de Galiza que está apoiando, como di
o Partido Popular, pero de todos os xeitos o que non sabe ou non quere saber a Xunta de Galiza é que estamos nunha situación de pirámide invertida. Por moitos cartos que dea van a ser insuficientes porque os datos que manexan en todos os concellos e as achegas que teñen que facer é realmente unha sangría. Eso era en xaneiro e sigue sendo agora por moito que se mate o Partido Popular dicindo que aumentou. Claro que aumentou, porque aumentaron as necesidades. Non hai máis que ver a idade media que hai aquí agora en este pleno. Entón, eu creo que hai que mirar un pouquiño a realidade social e, polo tanto, investir na realidade social que o BNG sempre vai a estar apoiando calquer tipo de iniciativas. Aquí, en Madrid, unha iniciativa social é, por exemplo, que devolvan as autoestradas, como están devolvendo en outros sitios, é unha das cousas que pedimos. E pedimos máis, e en esas estamos. O BNG non goberna nin na Xunta, nin goberna en Madrid. Iso que quede claro. E simplemente remato cunha anécdota. No orzamento dun concello, a concelleira de Servicios Sociais pois fixo os seus números. Entón, claro, cando fixo os seus números non recordo a cantidade, imaginémonos 1 millón de euros, era un concello modesto, 1 millón e medio de euros era destinado para servicios sociais. Entón o alcalde respondeulle: pero ti estás seguro, rapaz? Tanto para servicios sociais? Esa é a realidade realmente. A pirámide invertida, a realidade na que está sumido o país gobernado ano tras ano polo Partido Popular e que non se dá conta de que temos xente maior e vámonos embellecendo e non estamos facendo nada non só pola xente maior, sino pola xuventude que vai vir detrás a que nos quede. O portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, vamos a ver. Chámame a atención que o voceiro do DXD que fale dos gastos no Facebook cando ele é un lince en servicio ou nas redes sociais. Publica o que realmente aí o que lle parezca. A voceira do Partido Popular tamén lle teño que lembrar que cando se presentou a outra moción, que non sei se fuera o dos ou o BNG, non sei, non me acordo, dubidaba de que fora certa unha orden que publicaba no DOGA, que ya enseñei, que ya amosei aquí. Sí, unha orden que ya amosaba, donde decía de que correspondía o financiamento de servicios sociais á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, ese poño. E despois, eu tamén dicirle tamén que, bueno, eu non solamente digo que sea competencia o Partido Socialista que sea competencia da Xunta de Galicia, dice a competencia do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia. Creo que o recalquei e pareime un pouco nese tema. E dicirle ao compañeiro tamén da unidade veciñal que das reunións que pode decir perfectamente do alcalde, respecto a estes temas, visitou tanto na Consellería de Servicios Sociais como na Diputación os Servicios Sociales recentemente. Recentemente, hai pouco tempo. E non vai ser agradecer os que van a apoiar, os que non digo nada. Moitas gracias. Eu, antes de pasar á votación, dúas cousas. Calificar de noxento o Partido Socialista, como califica o portavoz de unidade... Perdón, de xente de Dodro, disculpe, teño aí unha fixación, de xente de Dodro, di bastante pouco da súa catadura moral, ou ao revés, di bastante de quen é o elemento que temos aquí sentado. En todo caso, recordarlle a todos os membros deste pleno que seguiremos traendo e facendo todo o que podamos para que quede claro que o déficit que está xerando nas arcas municipais o incumplimento da Xunta de Galicia das súas obrigas estatutarias que ten asignadas por lei sobre o servicio de axuda no fogar está nos causando aos concellos como Dodro, que é un exemplo evidente de sobrecustos. As contas están fáciles, a Xunta financia 12 euros por hora e o servicio está costando entre 23 e 24 euros por hora. Eso é inamovible, eso é impresentable e eso non ten nada, ninguna discusión. Pague o que non pague. Como vostede moi ben dixo, a portavoz do Partido Popular, o Goberno Central aumentou a aportación
por hora. A Xunta pasou de 9 a 12 euros por hora. Ese é o que está pagando ahora mesmo a Xunta. E quero recordarlles a todos os que están aquí que o Concello, efectivamente, o Pleno, como moi ben dixo vostede, aprobou unha moción neste sentido fai pouco, que se fixo chegar á Xunta e se acompañou dunha petición, digamos, telefónica de entrevista. Non sei cantos máis concellos fixeron chegar esa mesma moción e, polo tanto, non sei a forza que ten o alcalde do Concello de Odro sobre que na Xunta me reciban por este tema, pero xa lles anticipo que, efectivamente, nin nos contestaron nin nos deron cita. Sí que fixen kilómetros para reunirme con servizos sociais da Diputación, e sí que estamos intentando que a Diputación asuma parte dos gastos que están xerando os concellos da provincia da Coruña, pero recordar que non é un tema de Diputación. Servicios Sociais e o SAF é un tema estatutariamente que corresponde á Xunta de Galicia. Por eso se volve a presentar esta moción, por eso se volve a insistir nos términos de acordo da moción, por eso se volve a insistir nos términos desta moción que seguiremos insistindo en que cada un que pague o seu. Si lles parece, podemos pasar á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? A moción queda aprobada. Punto seguinte da orde do día, 10º, moción do BNG de posta en marcha da Casa de Regadío. Portavoz, por favor. Paso a lela, é moi curta. Moción para a posta en marcha da Casa do Regadío. O Grupo Municipal do BNG do Concello de Dodro presenta para o seu debate en pleno a seguinte moción. Na exposición de motivos, a Casa do Regadío na Igrexa de San Xián de Laíño ia formar parte dun plan estatal hidrolóxico na ditadura, pero correu o inmoble a mesma sorte que o regadío, o esquecemento dunha das grandes estafas do goberno franquista aínda por estudar. Houbo que esperar ao goberno bipartito do 2007-2011 cando o tenente alcalde nacionalista do BNG á fronte, Anxo Franco, iniciou o arranxo do inmoble esquecido, concebido como centro de artes escénicas, albergaría actos sociais e culturais para unhas 70 persoas no patio de butacas. Non había, por entón, como agora, un local axeitado cun aforo humilde para a parroquia e céntrico para o resto do concello. Cando comezaba a albergar actos para a veciñanza, como a concorrida presentación do libro de Manuel Lorenzo Baleirón, Toponimia de Dodro e de Laíño, entra o goberno do PP de Valentín Alfonsín e Soledad Boga e desmantelan a Casa do Regadío botando a perder cartos, tempo, un espazo municipal e devolvendo o ben a épocas franquistas. No pasado mandato volveu ser un goberno tripartito no que o BNG apoiou como no bipartito o proxecto con axudas para un local social que puidera albergar pequenas actuacións e actos beneficiando así a toda a cidadanía de Dodro por carecermos dun local desas características no concello. Á vista das continuas subvencións, programas ou achegas da Deputación da Coruña ou da Xunta de Galiza, o Grupo Municipal do BNG propón o seguinte acordo: que o Goberno do Concello de Dodro estude e pida á Deputación, Xunta de Galiza e outros organismos financiamento para poñer en funcionamento canto antes para o noso Concello a Casa do Regadío, o día 30 do pasado mes de abril de 2024. Moitas grazas. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, estamos pendentes da resolución da subvención solicitada no seu día a un organismo oficial. Como ben saberá o voceiro da Unidade Veciñal de Dodro, que ela levaba este tema. No entanto, temos que seguir agardando para a resolución desa para poder solicitar tanto á Diputación, á Xunta ou calquer organismo a subvención. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Ben, é dicir que, o Centro de Artes Escénicas, primeiro, dicir que o diseño do interior do inmoble, desde logo que é o máis incómodo e máis inútil para un acto multitudinario. Despois, dicir que ese edificio foi aberto ao público sin ter os accesos que todo edificio público debe ter. E ainda así, vostedes intentaban facer actos, a ver se había algún tipo de accidente que despois, tuéramos que levantar todos. Decir despois que, cando vostedes saíron do goberno, deixaron unha débeda de 800.000 euros, que non foi xustamente a que deixamos o último goberno que o presidín, desde logo.
Decir que non foi desmantelada, decir que os aparatos de aire acondicionado se quitaron para dotar as escolas unitarias que vostedes series. Se enchía a boca de palabras sobre a educación, pero logo que non atenderon en nada a educación nin os edificios educativos do noso Concello durante o seu goberno. Decir que o último goberno de Valentín Alfonsín deixou o presuposto e a obra contratada para executar os accesos do Centro de Artes Escénicas. É dicir que vostede durante 4 anos estivo no goberno e non fixo absolutamente nada, o que sí, nada, para intentar recuperar ese edificio, nin siquiera facer ningún tipo de acto. Ao contrario, di vostede, ven aquí con unha moción como se lle preocupara algo. A verdade é que non lle preocupa absolutamente nada, porque se lle preocupara o máis mínimo, durante os últimos 4 anos non tería apoiado unhas obras que son absolutamente inútiles para o servicio dos veciños de Dodro. E se vostede quere cambiar algo do que está facendo este goberno, pois o que ten que facer é promover o cambio dun goberno e facer un goberno distinto, é o que ten que facer. E deixarse vir aquí con unhas proposicións que durante 4 anos vostede fixo absolutamente todo o contrario. Durante 4 anos vostede fixo absolutamente todo o contrario do que agora propón. Todo o contrario. E agora ven aquí intentando facer ver a algúns veciños, a algúns, supoño, que lle interesa algo cando non lle interesou absolutamente nada. Nada máis. Portavoz do Partido Popular, por favor. Din na moción que cando a Casa do Regadío, textualmente, comenzaba a albergar actos para a veciñanza como a concorrida presentación do libro bla bla bla. Home, debería de decir que foi o único acto que fixeron. Eso é unha charla para os veciños da parroquia de Laíño. Foron as dúas únicas actividades que vostede fixeron aí. O motivo de non facer máis seguramente fora o acceso que lle fixeron. Ese acceso que era totalmente inviable para a maioría das veciñas e dos veciños de Dodro, con unhas escaleiras que ali puxeron que máis da mitad dos veciños de Dodro non poden subir, e ademais que non cumplía ca legislación vixente nin en seguridade nin en emerxencias. Tivo que vir despois o Partido Popular para facer un acceso adecuado á legislación vixente. Por certo, que o Partido Popular non, para a súa información, non a compoñen dúas persoas, nin antes nin agora. Debería de ser vostede máis riguroso cando fai algunha manifestación destas. Tiveron vostedes 4 anos para poñer en funcionamento a Casa do Regadío, tal e como vostede pide aquí na moción. 4 anos nos que vostede formaba parte dese goberno. Parece que se esqueceu de eso. Parece que, bueno, eso vamos a correr un tupido velo e agora vamos a venderlle aos veciños e vamos a quedar ben e pedirlle a un goberno en minoría ao que vostede critica pero apoia un día tras outro e tras outro, que poñan a funcionar a Casa do Regadío. Por que non o fixo vostede cando estaba gobernando? Acórdalle agora. Agora acórdalle porque resulta que non tiñamos un sitio aceitado para acoller un importante acto cultural como é a entrada dun veciño de Dodro na Real Academia Galega. Por iso lle acordou agora que tivamos que ir a Padrón. Non sei, pregunto. Vostede sabe ben que o Partido Popular de Dodro levou no seu programa electoral o arranxo da Casa do Regadío. E por unha cuestión moral vamos a apoiar a moción, pero porque o levábamos no programa electoral. Non porque vostede veña aquí a vender o que non fixo durante 4 anos. Deixe de quedar ben, deixe de vender tanto e ao mellor póñase a traballar co goberno que gobernaba antes. Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Bueno, xa non sei por onde empezar, porque isto... Evidentemente, sí que ahora mesmo hai unha subvención dos fondos Next Generation que o solicitamos durante o noso goberno. Creo que foi no ano 2022, xa van alá 2 anos e aínda non hai resposta a ese proxecto, a esa petición de subvención a eses fondos Next Generation. O PP, nós tuvemos 4 anos, evidentemente. No segundo ano fixemos a petición aos fondos Next Generation, pero vostedes tuveron 8 anos. Non fixeron nada tampouco. Por favor, non interrumpa
Aquí, a ver, primeiro Usted- aviso, señor Alfonsín. Xa está. Por favor, non interrumpan ao que está no uso da palabra, como non se interrompeu a nadie hasta ahora. Por favor, yo os pido. En 8 anos, vostedes non fixeron nada tampouco por arranxar a Casa do Regadío, me parece a min. Eu, polo que vexo, cando eu cheguei, a Casa do Regadío non estaba conforme se deixou. Evidentemente, non estaba conforme se deixou. Estaba arrancado, cortado o aire acondicionado, estaban cortados cables dos altavoces, estaba todo o sistema audiovisual estaba cortado, nin siquiera se molestaron en deixar para si en un futuro se volvía a conectar, estaba arrasado totalmente, estaba convertido nun almacén, basicamente, e o que intentamos nós foi acceder aos fondos Next Generation para tentar. Agora eu tamén lle digo ao goberno que hai que estudiar a posibilidade da renuncia deses fondos Next Generation e poñerse con outro tema, con outro tipo de subvención, porque se estes fondos non van chegar, haberá que chegar un momento ou facer unha xestión do propio alcalde, que non sabemos se fixo algunha xestión en algún ente, a Xunta de Galicia, quen leva ese tipo de fondos, a ver que está pasando porque non saen adiante. Básicamente, estudiar a posibilidade de renuncia. E tamén decir que se fixeron os actos, aqueles actos que se fixeron, fixéronse para que houbera accidentes, xa non ten nomes. Eso xa non ten nomes. Que se fixeron os actos para que houbera accidentes, bueno, conforme dixo aquí un do PP reconstituído ou o novo, bueno, novo é o outro lado, de que eso non ten nome, dicilo nun pleno que conste en acta, que se fixeron actos para que houbera accidentes. Moi ben, moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Por alusión, señor alcalde, xa que non podemos interrumpir, as alusións foron claras. Teño que... Non houve alusións. Non houve alusións. Usted, por favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Imos ver, eu creo que quedou claro e recoñecido que, de alguna maneira, o Centro de Artes Escénicas, como se iba a chamar, quedou desmantelado. Lo acabamos de escoitar, dunha maneira ou doutra, que non tiña, evidentemente, todo o que tiña que ter con todos as ramplas, as escaleiras e todo iso. Eu creo que quedou demostrado aquí en este pleno que o inmoble que se arranxou. E arranxouno xustamente un goberno bipartito, un goberno daquela do BNG e máis do PSOE. Eu creo que iso non está en dúbida. Aínda que lle pesa aquela xente que gobernou todo durante 30 anos. Sumamos tamén os outros 8 daquelas persoas que foron máis que, efectivamente, máis que Valentín Alfonsín e máis que Soledad Boga. Ten que disculparen as persoas que cito aquí porque, evidentemente, nas corporacións e nos equipos de goberno había máis xente que tamén de alguna maneira viron como desaparecía un ben e, desde logo, non estou pensando o portavoz que lles fala, nin o BNG non estaba pensando nun acto multitudinario para o noso novo académico, porque ali evidentemente non colle. Eu falo de humildade. A humildade é algo que tamén se está cotizando moi baixo. Ali é imposible un acto desas características. Nótase que ao mellor non foi un acto destas características a ningures, pero puido comprobalo como a min que incluso de padrón quedaba pequeno. É a capacidade que ten Dodro, insisto, algo humilde, pero algo que sería moi xeitoso para toda a veciñanza de Dodro, non só para San Xián, era digno como fixemos para poder gozar del. Polo tanto, nos agradecemos a aquelas persoas que apoian a moción e imos a pedir sempre, porque en 4 anos, como calquera persoa pode entender, non dá para darlle a volta a máis de 30 anos de dereita que houbo en Dodro. Por alusións. As do señor Vicente. Pero que alusións? As alusións se refiren a algo personal, non é unha idea política. Neste caso, señor Vicente, a vostede non se refireu nada por alusións. Referiuse como acto de goberno nada máis. Como acto de goberno. Referiuse ao goberno que presidia eu. Bueno, pero xa está. Se está. vostede non deixa interrumpir, terá que conceder o dereito de intervir por alusións. Porque, por favor, voulle dicir o tema das alusións e así xa lle queda claro para outra vez, vale? Teño aquí diante precisamente que eu estaba
mirando, a ver, pum pum, das preguntas, non Pero sei que está que... consumindo vostede máis tempo neso que... Pero é que o tempo eu teño todo o que queira. Vostede é o que presido esta corporación ahora mismo e dispoño do tempo como me dé a gana. Se a vostede non lle gusta tan a porta aí aberta para levantarse e marchar. Vale, Sí, claro. entonces, si vostede me disculpa, vou consultar o RON para ver se o que dixo o señor Vicente se pode entender por os seus... A ver se o interpreta correctamente. Eu interpreto como me parece que para iso son o presidente do... Ánimo, A ver se vai desta, a ver se desta o interpreta ben. Sí, no. A ver se anima. Vostede xa sabemos como é vostede interpretador, que xa sabe vostede máis que os arquitectos e máis que a ninguén neste concello. Eu non dixen que Fai o favor de manter silencio hasta que lle te a palabra. Entendes? Eu non fixen eso. Fai o favor de manter silencio. Entonces, estou... Fai o favor de se me manter dá o silencio, turno por alusións... Vou a ver se a lugar cando a xuicio que tiene que ver o decoro ou dignidade da persona ou conducta dun concelleiro, non entendo que sexa isto. En todo caso, fíjese vostede que magnánimo vou ser que ten vostede o que di exactamente o artigo 40, que é un minuto para explicar que alusións ten vostede, dígame. Sí, claro, cando Diga. Que? Claro, ela dixo que o meu goberno, o goberno que eu presidín, que non fixera absolutamente nada, e dixo que eu dixera que se facían actos para provocar accidentes. Eu non dixen tal cousa. Eu dixen que se facían actos e que os accesos do edificio non gardaban as medidas que tiñan que gardar un edificio público. O que é lamentable é que vostede xustifique e permita que se fan actos nun edificio que non garda as mínimas medidas de seguridade e de acceso. Eso é lamentable. E polo que non fixemos nada, mire, vostede, a súa prioridade é hormigonar unha pista de monte. Ese é o que lle preocupa a vostede aos veciños. Oiga, está interrumpindo. Señor Vicente, un pouco de orden, non interrumpa, señor Vicente. É que me está interrumpindo. Sobre a moción do Bloque Nacionalista Galego, decirlle que vamos a apoiala. Estamos, efectivamente, como ben dixo o portavoz de Unidade Veciñal, pendientes de esa resolución. O tema de consultar algunha entidade, moi ben o explicou vostede, algunha entidade así, o tema da concesión ou non do Fondos Next Generation, vamos a intentar que unha vez aprobada esta moción fagamos chegar a Xunta de Galicia, que verá o apoio do Partido Popular nesta moción, e intentaremos entre todos que ou se resolva ou nos digan que non. En todo caso, preferimos que se fixera con fondos, como moi ben vostede dixo, Next Generation, para non gravar máis ao Concello de Odro en outro tipo de cousas, xa que esta obra sí que entraba moi ben. Entendemos que a Xunta de Galicia non contesta a esta consecución desta subvención, nin a otorgamento de fondos Next Generation, porque está intentando facer precisamente este traballo de cansancio nos concellos que solicitamos este tipo de axudas e que nos deneguemos e que nos retrotraigamos á petición que fixemos coa intención de que o discurso final sexa que fomos nós os que nos renunciamos á subvención e xa sacamos de outros fondos. En todo caso, seguiremos peleando que haya costos portavoces de Unidade Veciñal e o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por maioría. Punto número 11 da orden do día, moción do Partido Popular de apoio á implantación da iniciativa empresarial de Altri. Portavoz do Partido Popular. Como non a vou a ler, porque creo que xa está explicado por antes, simplemente vou a ler os puntos. Sí que quería aproveitar o tempo da lectura da moción, se o alcalde mo permite, a que a actitude de mando e ordeno do señor alcalde creo que, se pode modificala,
agradecémoslo. E quería preguntarlle tamén se cada vez que falan do novo PP, ou do PP de antes, ou do de agora, podemos pedir un turno por alusións. E ora vou a ler os acordos da moción que nos propoñemos do Altri. Eso, recordo... Sí, debería de ir en outro punto, pero se lle pido a palabra non me vai a dar, así que digo, xa ahora, no tempo de ler dous folios da moción. Señora Boga, debería de ir en rogos. Vostede ahora está para ler a moción. E en rogos vostede pode rogar o que considere. Pero non lle vou a rogar a vostede que non sea mando e ordeno, como comprenderá. Bueno, vou a ler os acordos, non vamos a entrar en esta dialéctica. Señora Boga, que vostede me califica a min, como a vostede lle guste, por favor. Como se explicou, isto non é un debate. Que vostede me califica a min, como a vostede lle guste, moi ao seu pesar, eu son o presidente desta corporación e eu dirixo os tempos neste pleno municipal. Entonces, lamento que a vostede lle parezca, non sei o que lle parece, pero eu non califico casi nunca a nadie. Non me gusta que me califiquen a mí tampouco e menos en público. Alá vostede, cas súas opinións sobre este alcalde. Vai ler vostede a moción? Non, a moción, o tempo de dar esta explicación foi a lectura dos dous folios de moción. O que vou a ler son os acordos que solicitamos. Pareceme perfecto. Primeiro, manifestar o seu apoio á implantación da iniciativa empresarial de Altri para emprazar a futura fábrica de fibras textiles a base de celulos en Palas de Rei, Lugo, por canto supón unha oportunidade para xerar riqueza e emprego cualificado na nosa comunidade, fomentar o asentamento da población no rural gallego, pechar o ciclo productivo e a cadea de valor da madeira e así favorecer aos propietarios dos montes e xerar sinerxias con dous sectores clave na economía galega como a forestal e a textil. Segundo, instar a Xunta de Galicia a dar prioridade a este proxecto de interés estratégico, sempre garantindo o cumprimento da máis estricta normativa medioambiental, técnica e sectorial que lle sea de aplicación, e instar ao Goberno de España a que concrete as liñas de apoio para o desenvolvemento deste proxecto no marco dos fondos europeos New Generation, que parece ser que non miran ninguns, polo que acabamos de escoitar a hora desa subvención que tamén pedeu o Concello de Dodro, e coa maior celeridade posible. E a exixir que inclúan na planificación da rede de transportes de enerxía eléctrica 21-26 todas as medidas trasladadas e reiteradamente pola Xunta de Galicia e que son precisas para dar resposta ás necesidades dos proxectos industriales intensivos en enerxía cuya viabilidade e competencia dependen da conexión eléctrica, como a construción dunha subestación eléctrica para a suministración da planta de Altri en Palas de Rei. Poden turnos portavoces, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, eu vou, como dixen antes, que me iba a estender un pouco máis da outra moción respecto a esta. Bueno, estamos ante un asunto xa debatido no Parlamento de Galicia, concretamente no mes de febreiro de 2022, o Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade a instalación da fábrica de Altri na provincia de Lugo. Nese acordo recollíase dar prioridade ao proceso de deseño da factoría por ser unha gran aposta tanto desde o punto de vista económico e laboral como desde o punto de vista estratégico. Naquel momento falábase da creación duns 4.500 postos de traballo. Posteriormente, un ano despois, a finais do mes de xaneiro de 2023, o Goberno da Xunta de Galicia declarou como proxecto industrial estratégico a fábrica de Altri, o que supón, tal e como afirmou o presidente Alfonso Rueda, a concesión directa da licencia, a reducción da metade dos trámites administrativos e outras facilidades para a posta en marcha da instalación. Nesta ocasión, o presidente manifestaba que os empregos que se ían a crear eran 2.500 e, polo tanto, xa mudaba a información anterior e xa non eran os 4.500 empregos anunciados o ano anterior. Agora trasladan este debate aos concellos e dende este grupo temos que exixir claridade, transparencia e información. Teñen que clarificar cal é o financiamento do Goberno galego, que foi quen declarou este proxecto como estratégico e que está a recibir multitud de críticas dende asociacións e colectivos, baseados principalmente nesa falta de claridade e transparencia que lle exiximos. A día de hoxe, nin contamos coa certeza nin coa transparencia necesarias sobre este proxecto por parte do Goberno autonómico. Pola contra, contamos con multitude de variacións con respecto ao anunciado no ano 2022, cando se aprobou de forma unánime a instalación desta planta. Vemos como os 2.500 empleos que anunciaban Altri e a Xunta quedaráronse en 500 traballadores e a ambición de crear outros 2.000 postos indirectos, a propiedade prevía producir 200.000 toneladas
de pasta soluble en 2022 e agora o doble. A información dada ao principio centrábase na produción de tecido sostible e biodegradable, para posteriormente anunciar que a factoría dedicaríase á produción de pasta soluble coa capacidade dunhas 200.000 toneladas anuais e unha segunda liña de liocel que xeraría unhas 100.000 toneladas, con capacidade para alcanzar as 200.000 en fases posteriores. Uns meses despois, en setembro de 2022, Altri cambiou as súas previsións, xa que, de novo, nun documento de presentación ante inversores, reduceu as toneladas de liocel nunha primeira fase e 60.000 por ano, podendo chegar a 120.000. A realidade actual é que no inicio do trámite de declaración do impacto ambiental, Altri recoñece e indica que o obxecto de negocio do complexo lucense será a posta en marcha dunha fábrica de fibra textil a base de celulosa, cunha capacidade final de produción de 400.000 toneladas ano de celulosa soluble e 200.000 toneladas ano de tecido artificial e ecolóxico fabricado a partir da pasta de madeira de eucalipto, que se desenvolverá nunha fase inicial, fase 1, cunha produción de 250.000 toneladas ano de celulosa e 60.000 toneladas ano de liocel. Polo tanto, vostedes deben explicar se a Xunta vai a garantir o financiamento público o impacto ambiental que provocaría a factoría e as modificacións do mapa forestal de Galicia. Para finalizar, e no tocante ás liñas de apoio para o desenvolvemento deste proxecto no marco dos fondos europeos, leo como daquela que causou risa, Next Generation, non digo, porque daquela rínos un pouco, eu son galego falante e castelán falante, non tiño por que saber inglés. Como ben saben, deberían saber, non son discrecionais, e o seu reparto tense que axustar ao cumprimento normativo. E chegados a este punto, tamén sería oportuno que dunha vez por todos o Goberno da Xunta de Galicia permitise, tal e como se requireu en multitud de ocasións, o acceso aos expedientes de todos os proxectos estratégicos incluídos nas solicitudes do Fondo Next Generation. Por todo o anterior, facendo fincapé na falta de claridade, transparencia e certeza, o noso voto vai a ser en contra. Sobran 6 segundos. Portavoz de Xente de Dodro. Ben, levamos, creo que 2 anos falando de Altri e ainda agora non sabemos se o proxecto de Altri, de ser levado a término, pode cumprir ca normativa sectorial ou non. Din os responsables da Xunta de Galicia que a factoría de Altri levarase a cabo se os técnicos informan favorablemente. Pois entón, será mellor esperar a eses informes técnicos. E logo xa veremos se temos que apoiar algo ou non. Portavoz de Unidade Veciñal. Eu recoñezo que cando vin a orde do día, quedei parvo, quedo parvo. Depois, inmediatamente, xa fui mirar os acordos, dixen, a ver, se nun acordo vai solicitar que se instalen as brañas directamente. Pois xa, con semejante, conforme iba lendo a moción, dixen, bueno, no acordo vai solicitar que se instalen as brañas. Cousa tan bonita e tan boa, pero mire, voulle ler unha noticia que salía en La Noche. O daquel alcalde franquista de Padrón, Ramón Pazos Jiménez, queixábase amargamente nas páxinas de La Noche do sábado 31 de marzo de 1956, nas que aludía a Franco coa seguinte frase: «Viene a mi memoria una de las recientes consignas del caudillo, que las industrias nuevas debían instalarse donde existiera la materia prima necesaria, la iniciativa y el capital privado suficiente». E ante a pregunta do xornalista de que lle pareceu a decisión de construir a fábrica en Lourizán daquela, responde: «Da la razón a cuantos patrocinamos la construcción de la fábrica de pasta de papel en nuestro ayuntamiento». Ele era do Concello, era alcalde de Padrón, pero parecía que as brañas que tamén pertencían a Padrón, basicamente. Ahora podrán trinar los poetas contra una fábrica que va a estropear ese paraje de la ría de Marín, muchísimo más bello que el trozo de la orilla de Luya adquirido para la papelera. Ahora podrán plañir los pescadores de aguas revueltas por el daño que sufrirán los salmones del Lérez. No cabe, en pocas palabras, expresar la indignación de los padroneses por el trato desigual que nuestra comarca recibe. No habrá desde ahora la menor justificación para impedir a la papelera que construya su fábrica en el Ullán. Básicamente, casi a un resumen da súa moción, da moción do Partido Popular. O Partido Popular nesta moción
o único que fai é alusión a unha biofábrica de fibras textiles. Non fai alusión á factoría de celulosa para elaborar 400.000 toneladas ao ano. Son dúas fábricas, pero vostede só fala das de fibras textiles, evidentemente. Se é tan boa para Galicia, por que non a solicita vostede para Dodro? Por que non o PP de Dodro se postula para que veña para aquí? Porque unha cousa tan boa como fixo o alcalde no ano 56, que se postulaba a fábrica de celulosa de Pontevedra cando iba para Lourizán, quería que viñera para aquí. Pois postulen vostedes que veña para aquí, se tan boa é. Ademais, como din vostedes, que o caudal do Ulla soporta perfectamente, soporta moito mellor aquí que alá en Palas de Rei, que prácticamente non ten agua. E tamén lle digo outra cousa. Póñanse vostedes o PP, os PPs o de Dodro e o da comarca todos, póñanse de acordo, porque o PP de Rianxo aprobou unha moción de rexeite de Altri. Aprobouna. O PP de Padrón non votou en contra da... Medio minuto. Non votou en contra doutra moción de Altri, de rexeite de Altri. Non votou en contra. Son vostedes, poñanse de acordo os PP, porque o de Rianxo e o resto, pois, votan en contra, e aquí pídena. Pareceme... Señor Vicente, gracias. Vale. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, non? Que ten un último turno. Non, pero o primeiro ainda. Primeiro da primeira volta. Disculpa. O que non se dixo aquí é que Altri preséntase na Galiza hai máis de 2 anos, efectivamente, da man da Xunta da consultora Acento, cuxo socio fundador é o exministro socialista José Blanco, ofertando a primeira fábrica de fibras textís ecolóxicas do Estado, cando José Blanco, actual CEO, que ven sendo, non é o CEO, que ninguén pense que é o CEO, é director executivo. Está o exalcalde do PP de Vitoria, Alfonso Alonso. Entre os seus membros conta con populares e socialistas como Valeriano Gómez, Elena Valenciano, José María Lasalle ou Esteban González, fillo do deputado do PP González Pons. Efectivamente, no ano 2022 preséntase un proxecto industrial estratégico polo Consello da Xunta, pero curiosamente, despois das eleccións autonómicas o 18, que foron, curiosamente, o anuncio asínase o día 20 de febreiro de 2024 a implantación dunha industria de fibra textil a base de celulosa e as súas infraestructuras asociadas. Que curioso, despois das eleccións é que aparece no DOGA, que ninguén leu, ao mellor. Pois eu vou resumir algo que dicía o portavoz do Partido Socialista. E di, afecta ao Concello de Palas, comarca e ata a desembocadura do Ulla no aire e na auga que bebemos desde Padrón ata mesmo as conserveiras da Arousa. Afecta a espazos da Rede Natura 2000, con especies en perigo de extinción. Afecta ao Camiño de Santiago. 366 hectáreas, das que 250 estarán pavimentadas. 10 veces ENCE, 250 millóns de fondos da Unión Europea que piden cartos da Unión Europea, que dice que senón que non a fan. 46 millóns de litros de auga ao día do encoro de Porto de Mouros. Eso non estaba ao principio, antes das eleccións, curiosamente. 30 millóns de litros de auga que verterá tratada, pero contaminada ao río Ulla. Contaminada ecoproceso que significa as papeleiras, hidróxido de sodio, ácido sulfúrico, sulfuro de hidróxeno. Evidentemente, moitas destas sustancias dilúense e evapóranse, pero outras respiraríamolas nós. Entón, eu creo, sinceramente, para non profundizar moito máis nas bondades que para uns vai parecer que isto vai a recender as rosas, e para outros dicimos e defendemos e vámonos a sumar a todas aquelas defensas para que isto non vai adiante, non nos envelene a auga, porque aínda siguen dicindo que a auga vai a salir moito mellor. Eu non sei como non pensan da empresa que poden facer auga potable a través dese novo proxecto tan novidoso. Eu simplemente quería ensiñarlles que é benvida a alegación que fai o alcalde de Dodro, aínda que non lle fixera caso ao BNG, pero agradecemos, pero evidentemente, miren, hai 20.000 alegacións presentadas ao proxecto, simplemente 20.000 alegacións para o proxecto que estaba en exposición pública de impacto medioambiental. E virán máis, pero hai máis titulares que ao mellor non saen nin na Voz de Galicia, nin en El Correo Gallego, diarios de máis tirada, ou non salen en, pois, por exemplo, na Radio Televisión de Galiza, ao mellor non salen, pois que o terreo
para Altri non permitía o uso industrial. Iso tamén é un titular que está aí. E acabo con outro titular non menos sorprendente. Di, Altri admite que o río Ulla non podería depurar a polución de celulosa. Isto está publicado. E a última xa, que ten que ver coa saúde, pero que evidentemente non lles interesa o que defende esta moción, é médicas relacionan as emisións de Altri con doenzas respiratorias. Vamos a proceder a votación. Sí, claro. Gracias. Bueno, vou empezar polo PSOE, que decía que o presidente da Xunta de Galicia mentía porque había falado de 4.000 empregos e resulta que son 2.500. Miren, a inversión é de 1 millón de euros. Estímase que teña unha capacidade para xerar 4.000 empregos na súa construción. E iso o presidente da Xunta de Galicia explicouno perfectamente. Na construción de Aldri emprearánse 4.000 empregos. E despois habrá sobre 2.500 postos de traballo cualificados para a súa posta en funcionamento, tanto directos como indirectos. Entonces, antes de acusar a alguén de mentir, o mellor ten que ler mellor. Non hai variacións do proxecto, non é verdade o que di de que o proxecto foi cambiado dende 2022 ata agora. Desde o primeiro momento fixéronse públicas as características principales. Chega con ir á hemeroteca e comprobar as características de antes e as de agora. O que pasa é que a vostedes, como cambiaron de opinión, interésalle decir que o proxecto é outro. En canto a unidade veciñal, mire, vostede leu o proxecto. Vostede leu, non? Sabe cantas hectáreas fan falta para que se instale? Como vai a vir para as Brañas? Sabe as hectáreas que temos nas Brañas? É que o que di que vai todo non é un diálogo, como di o señor alcalde, o que di é todo un bulo, non? Bueno, traiga para as Brañas, como se lle decimos que atraigan para a miña casa. É a mesma película. Mire, o BNG, pódeme decir por que no ano 2022 votaron a favor desto no Parlamento? Pódeme decir por que solicitaron a súa instalación na Mariña? Quere que lle enseñe a súa moción presentada no Parlamento dicindo que era un gran avance para Galicia e que eso debería de ir para a Mariña Lucense? Mire, presentaron vostede no Parlamento o día 27 de abril do 2022. Quere que lle pase unha copia? Mire, e logo di que Ence, que é máis grande, que produce máis... Mire, a planta de Ence ten máis do dobre de toneladas de capacidade de produción de pasta solubre do proxecto de Genfiber na súa primeira fase e dun 25% máis incluso na fase final do proxecto. O que pasa é que o BNG algo ten aí con Ence. Bueno, sóname que algo ten con ese tema. Volvemos a decir o de as aguas envenenadas, que decía aquí, unidade veciñal. Mira, as aguas vanse a devolver tratadas. 20.000 alegacións, fala vostede. 20.000 alegacións. Home, sí, mire, 20.000 alegacións xa escritas, 20.000 alegacións, dixo el, 25, dame igual, sí, xa escritas por vostede, donde só había que poñer o nome e firmar, como as que estiveron entregando no centro de saúde, pero non se preocupe, legalmente teñen que ser todas contestadas. O que sí deberían de vostedes ter en conta é que son 20.000 alegacións, son máis dos votos que vostedes obtuveron nas últimas eleccións municipais. Nada máis que decir, señor alcalde. Moi ben. Ahora vou decir unha cousa tamén, como decía, simplemente... cando o portavoz do Partido Socialista de Galicia non acusou o presidente da Xunta de Galicia de mentir, acusouno de decir o que dixo, de ir baixando números. Pero voulle dar a vostede un dato, que acabo de anotarlo aquí nun minutiño. Mire, vostede fala de 4.000 empregos na construción da factoría de Altri. Vostede sabe
que en Palas de Rei 4.000 empregos na construción da factoría de Altri. Dixo así, non dixo así vostede así? Acabo de dicirlo aquí vostede, No, Sí, sí, como que no? pensaba que nas mocións Pero- peche o tiña que non No, pero o alcalde sí, nas mocións e nas preguntas, sí, claro que sí. Mando yo ben. Vale. Bueno, pois léase vostede o reglamento. E que non lle gusta, Pois mire, sabe, o paro en Palas de Rei é de 94 persoas, un 7,4%. En Antas de Rei é de 63 persoas, un 8,69. En Castro de Rei é de 99 persoas, un 4,77. En Outeiro de Reis, 132 persoas, un 5,58. En todo caso, esta xente, habría que preguntarlle se aos concellos, se estes concellos queren que 4.000 persoas que non son as súas vayan a traballar aí. En todo caso, creo que os alcaldes dos concellos que estou dicindo non están de acordo con a instalación de Altri e por algo será. Vamos a proceder á votación da moción, se lles parece. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda desestimada a moción. Punto número 12, moción do Partido Socialista de PSOE sobre a UNRWA. Moncho aí. Bueno, como todo o mundo é consciente do xenocidio que está levando a cabo o Estado de Israel contra o pobo palestino, con máis de 30.000 vítimas, deles máis de 12.000 nenos e nenas, os concelleiros todos estades sabedores e toman nota tomaron nota da posición do noso partido, do PSDG-PSOE, que queda suficientemente aclarada. Polo tanto, teño a ben retirar esta moción da orde do día. Para retirar a moción temos que votala como é o conto, porque está... Perdón, porque non estaba atendendo. Pode repetir, por favor? Sí. Como todo o mundo é consciente do xenocidio que está levando a cabo o Estado de Israel contra o pobo palestino, con máis de 30.000 vítimas, das que máis de 12.000 son nenos ou nenas, e os concelleiros todos estades sabedores e tomaron nota ou viron a posición do noso partido PSDG-PSOE, que queda suficientemente clara en este tema, polo que teño a ben retirar esta moción. Podo retirala, eu non quero dicir, podo autorizar, estou mirando si que se pode retirar da orde do día a moción. Queda retirada a moción da orde do día. Seguinte moción, a moción do Partido Popular de protocolo de actuación sobre acoso. Por señora portavoz. A historia das condicións legais de traballo é, polo xeral, unha historia aínda non concluída de melloras para as persoas asalariadas. Porén, non se pode negar a existencia de intrahistorias dramáticas, de padecementos ocultos derivados de acosos ou hostigamentos sistemáticos que teñen a súa orixe nas relacións interpersonais que se desenvolven en calquera organización, sen menoscabo das causas directas relacionadas coa organización do traballo ou co desenvolvemento do mesmo. O certo é que, aínda presumindo a boa fe e as cualidades humanas de todos os empregados públicos, unha organización de traballo nunca é un espazo inmune ao surgimento de conflitos interpersoais nos que podía fraguarse un desequilibrio no trato entre membros da organización. Os acosos ou comportamentos hostis poden expresarse de formas moi diversas e non só población de, bueno, pois, de algún grave incidente que xa ten ocurrido no Concello.
Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, a principios deste ano xa se trasladou á empresa de riscos laborais, a Qualtis, a concesionaria do servicio, que iniciase a elaboración do protocolo que agardábamos tela neste primeiro semestre. Non foi posible, e vou adiantarle tamén que o Grupo Socialista vai apoiar esta moción. Portavoz de Xente de Dodro. Bueno, eu non deixaría as galiñas ao cuidado do raposo, pero bueno. Deixar a elaboración dun protocolo de acoso laboral a este goberno, pois creo que non é o máis axeitado. Por outro anda, cando se produciu no Concello de Odro feitos que entrarían na órbita do acoso laboral, vostede púxose de costas. Non fai falta ter un protocolo de acoso laboral para tomar decisións sobre feitos que poden supoñer un acoso laboral. O protocolo de acoso laboral obriga tanto a empregados como a cargos públicos. E pronto terá vostede oportunidade para posicionarse e comprobaremos entón canto lle importa a vostede o acoso laboral. Pois, ao decir algunhas persoas, tampouco é vostede precisamente o exemplo de loita contra o acoso laboral. Nada máis. Sí, nós estamos totalmente a favor da elaboración deste protocolo. O mellor xa se tiña que haber feito antes, cando gobernaba o PP, polo que se ve aquí o portavoz de Xente de Dodro, que non é unha alusión, o portavoz de Xente de Dodro, acaba de decir que non fai falta protocolo, pero, bueno, eu creo que xa se podía haber feito xa fai tempo. Creo que haberá algún tipo de protocolo na Xunta de Galicia que se poda levar aos concellos sin ningún tipo de problema, eu creo. Por nosa parte, evidentemente, vamos a votar a favor. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Si, nós tamén sorpréndenos porque entendíamos que, aínda que non haxa un protocolo estrictamente así como pide a moción do Partido Popular, entendíamos que si cando pasa algo que ninguén o espera, pois que se actúe. Eu creo que o Concello de Dodro actuou. É sorprendente, curiosamente, cando fala de que os cargos públicos deben de ser os que máis exemplo dan, o que hai pouco foi o portavoz do Partido Popular, Valentín Alfonsín, pois esa falta brillaba por a súa ausencia, dirixíndose como se dirixiu ás traballadoras de servizos sociais. Eu creo que fágase mirar realmente, cando falamos de protocolo, fágase mirar o de cargos públicos, que non é solamente vir aquí e empezar a alargar todo o que pase pola súa cabeciña. Hai que ser un pouco coherentes, ou polo menos intentalo ser. Nós, por suposto, pese a que entendíamos que sí que había unha resposta por parte do Concello a estes casos, vamos a apoiar para que haxa, como dicía en algún momento, creo, o corpo da moción, resposta a calquer tipo de acoso que se poida dar en este ámbito. Entón, imos a apoiala. Turno de peche. E no turno de peche vou a contestar solamente ao portavoz de Xente de Dodro, que desconoce totalmente o que é un protocolo de acoso, pero totalmente. E, ademais, vou intentar ser educada. Di vostede que terei oportunidade de manifestarme nun protocolo, pero con eso que quere dicir? Que vostede vai a traer algunha cousa aquí e se lle votamos a favor, entonces estamos de acordo? Mire, o que non pode decir aquí abertamente desa maneira é que eu non son un exemplo de. Vostede non me vai a dar clases a min do que é un protocolo, do que é precisamente servizos sociales. O que tiña que calar a boca é vostede. Voulle dicir simplemente unha cousa, e mirando aos ollos. Vale, acoso é mandarlle a alguén que lle poña un café e como lle dixo que eso non estaba dentro das súas funcións, acto seguido despideuna. Eso é acoso. En 16 anos, señor Alfonsín, tiven oportunidade de ver moitas cousas e algunha xente valemos máis polo que calamos que polo que decimos. Nada máis que decir. Vale, por favor, manteñan o orden. No, por alusións vou acabar eu.
Por alusións vou acabaré, porque estou un pouco cansado das alusións, sobre todo das súas. Bueno, xa me extraña, señora Boga, xa me extraña que... Xa me extraña, por favor, señor Alfonsín, estou a isto de expulsalo da sala. Xa me extraña, señora Boga, que o señor Alfonsín non sepa algo de algo, porque sabe o todo de casi todo. Entón, a min extrañame que vostede a esas alturas se dea conta deso. Segundo, acoso laboral, é curioso a intervención do señor Alfonsín, porque é absolutamente vergonzoso o único elemento, o único político, o único tipo que estuvo aquí que levou ao xuzgado a traballadoras do Concello é vostede. Pero recientemente, recórdolle, ten vostede unha cara, pero especial. Ten vostede unha cara especial. E o que máis pena me dá é que ten dous compañeiros sentados ao seu lado, a súa dereita e a súa esquerda, que non o coñecen para nada. Que, lamentablemente, a min caería má cara de vergonza de estar sentado ao seu lado. Vale? Un tipo como a vostede, que denuncia e leva aos tribunais a dúas traballadoras do Concello fai 4 días para nada, ven agora a contarnos que vostede é o defensor do acoso. Bueno, vostede é un auténtico... Non o quero decir, por favor, que queda recollido en acta. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Punto 14, moción de vecinal sobre a senda peonil da Igrexa de Laíño. Porque non é moi o Concello de Dodro ten varias vías de comunicación fundamentais para o seu... Por favor, o público. O Concello de Dodro ten varias vías de comunicación fundamentais para o seu desenvolvemento. Unha delas é a CP 3302, que pertence á Diputación da Coruña. No seu tramo desde Tallós até a aldea da Igrexa de San Xián de Laíño, de apenas 1,5 km de longo, existen instalacións de diferente tipo frecuentadas por gran cantidad de persoas. Está a Biblioteca Municipal, a Casa do Concello, as oficinas de Servicios Sociais, o CPI Eusebio Lorenzo Baleirón, a Casa do Regadío, que esperemos que a ver se axiña funcione, a Igrexa de San Xián de Laíño, o Cemiterio Municipal de San Xián de Laíño, o centro de día, o campo de fútbol de Chenlo e a unitaria de Chenlo. Na pasada campaña electoral fomos varios os partidos, entre eles o PSOE, que levamos no noso programa a senda peonil, desde o edificio do Concello hasta a igrexa parroquial de San Xián de Laíño, transcorrendo paralela ao vial da Diputación DP 3302. Aos poucos meses de estar no Goberno tivemos unha reunión o concelleiro de Obras e máis eu mesmo co delegado de Vías e Obras da Diputación da Coruña no que acordamos a realización dun proxecto que foi asinado en xaneiro de 2022 por parte da empresa Estudio Técnico Gallego chamado Mellora na Seguridade Vial na DP 3302 e que debería estar en posesión do actual Goberno. Neste proxecto contempla esa retirada do tráfico das curvas entre o cemiterio e o campo de fútbol e a realización dun novo vial desde a capela da Virxe do Leite hasta enlazar ca rotonda da autovía. Dende a Unidade Vecinal de Dodro sempre estivemos a favor de iniciar unha primeira fase dende o edificio do Concello até a igrexa parroquial e deixar o novo vial para máis tarde ou como non preferente. Ante todo o anterior, a Unidade Vecinal de Dodro propón o seguinte acordo: solicitar á Deputación da Coruña a construción da senda peonil da DP 3302 entre o edificio da Casa do Concello e a igrexa parroquial de San Xián de Laíño. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, decirle ao voceiro de Unidade Veciñal que todos cometemos algún erro, non? Pero ao final, bueno, ben, non é CP 3302, é DP 3302. Pero, bueno, ao final, fuxo ben. Está ben que a carretera é DP 3302. Sí, sí. Ao principio, unha delas é... Bueno, a todo eso, decir, lembrando a unhas frases daquela alcalde, agora é alcalde de Dodro, é voceiro do Partido Popular, agora voceiro de XD, que decía algo así, moito nos gusta, que neste caso, non sei se era dirigido, creo que un traballador veciñal,
que era que apoyen as propostas que facían o Partido Popular que levaba no seu programa electoral. Dito isto, decir que no ano 2019, non se apunten o tanto no 23, que sí, que o levaba no programa do Partido Popular ou no Partido da Unidade Veciñal, decir que no 2019 xa o PSDG, PSOE deste Concello xa levou eso no tema, nas propostas que facíamos para levar nas eleccións. Sí, o programa electoral, claro. O programa electoral, decíamos, queríamos que debía ser a vía de comunicación esta, desde o Concello hasta a Igrexa de Laíño, buscar unha senda. Consideramos que era moito máis usada que a que solicitara daquela o Partido Popular e que se fixo a través da AC 305. Moito mellor. Bueno, como ben decía tamén o voceiro de Unidade Veciñal, sí que é verdad que fomos á Deputación, un das viaxes que fixemos acompañounos, non sei, un acompañou a un e o outro acompañou a outro, solicitando ese tema. A partir de aí viñeron uns anteproxectos, houve máis reunións na Deputación e tiñamos un prácticamente definitivo e nos indicaron de que, que estudiarían unha primeira parte esa de tal e de Tallós a Igrexa de Laíño e que pensaban facer unha variante desde ali máis ou menos onde está a antena de telefonía por detrás da Iglesia e o cementerio e vindo dando aquí onde está a Casa do Regadío para continuar con este trazado, independentes os dous proxectos. A nós nos parecía ben, máis tendo en conta que nos deixarían o tramo desde o Muiño do Vento hasta a Capela, deixarían como a vía urbana, despois acondicionado, e sí que fomos así, fomos pedir. Bueno, a todo eso, máis documentación para aquí e para lá. Aquí teño un montón de proxectos desa índola. Veo, daquela o diputado era pequeño, e agora é Mónica Rodríguez a encargado deso. Veo unha visita que fixo aquí ao Concello, e expuxemos outra vez o tema, e moi ben. Foi comprensiva, e a cousa, solicitamos outra vez unha visita nosa, o alcalde e máis eu, á Diputación, para levarlle digamos, outro anteproxecto para antes de ser definitivo, que decía que non estuveran completos. Ali nos recibiron de novo, esta foi recentemente, nos recibiron de novo e nos indicaron os pros e as contras que había. A valoración, había a valoración do que podía costar desde Tallós á Igrexa de Laíño a senda. Hai dous treitos ali, unha no Muiño, frente onde vivo eu, hai un muiño, entonces el patrimonio parecía ser que é difícil que acepten eso. E despois está o tema do pexón. E logo que os técnicos da Diputación da Coruña en contra de Pontevedra, zona de Pontevedra, non queren esas zonas de convivencia, chamanlle de zonas de convivencia. Entonces, propúxoselle aí isto, quedaron a estudiar e está valorado eso. E logo, con respecto á segunda parte que iban a tomar, tamén hai un anteproxecto que viña salindo non a Capela, senón que viña solando aquí entre o Muro Novo e o colexio. Entamos que é unha salida máis aquí, quedando para o Concello esta vía de Tallós á Igrexa. E iso é todo o que lle podo indicar de como está agora. Agora, como ben sabe, a vía actualmente é da Diputación. E a Diputación dirános o que temos que facer. Cando queira, pode ver os saqueos que se están a disposición de todos, calquer concelleiro, non só outro. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, decir que se nos
presenta aquí unha moción para tomar un acordo para apoiar un proxecto que solamente conocen vostedes. Porque o proxecto ese, de logo que non o conocemos. Aínda que foi o primeiro proxecto que anunciou o señor Castro na anterior legislatura, durante 4 anos non houve absolutamente ninguna outra noticia. Eso sí, lles parece a vostedes moi importante este proxecto, á vista do que acaba de dicir o señor Buín, pois ni siquiera está definido, co cal esta moción pois non ten moito sentido. Pero é que máis, tivo vostede que deixar o goberno para ahora reclamar algo que podía facer durante 4 anos. Se o proxecto, según vostede, estaba asinado en xaneiro de 2022, que fixo vostede durante o seguinte casi ano e medio no que estuvo no goberno, señor Vicente? A que se dedicou? Por que apoiou vostede os proxectos de hormigonado? Por que consinteu vostede e aprobou vostede o proxecto da senda da mobilidade? Se este realmente é bastante máis importante. A verdade é que esta moción, á vista do que aquí ahora se acaba de decir, pois carece de todo sentido. Portavoz do Partido Popular. Home, a nós preocupanos moito a seguridade da veciñanza. Bueno, pois é un proxecto moi ambicioso, evidentemente, pero cos cartos que podería costar este proxecto podense facer moitas cousas en Dodro. E se lle damos prioridade ás cousas que Dodro necesita, pois poderíamos arranxar, por exemplo, o polideportivo, que é algo que, bueno, que hasta que nos caiga encima a todos. Ou, simplemente, unha pequena parte ocupala para limpiar as cunetas. E así a xente, pois, o mellor, non ten que ir andando pola carretera, eso entre outras cousas, non? Propoñémolle que modifique esta moción e que se solicita a Diputación que pague o arranxo do polideportivo que está o teito a caer dun momento a outro. Un pouco sorprendido por algunhas declaracións. Nos vamos a apoiar calquer tipo de senda, de calquer tipo de beneficio que redunde na veciñanza de Dodro. Hai outras melloras para moitos eidos do que é o noso humilde concello, pero creo que esta é unha delas. O BNG ve, como dicíamos en outro punto en este pleno, a xente que vive en Dodro, que como a min goza de Dodro, e isto sería un motivo como outros para poder seguir gozando de Dodro. Por lo tanto, o BNG non, cree que hai que ir por ese camiño de pular para termos ni máis ni menos que un Dodro sostible e un Dodro para que todo o mundo poida gozar. Quen vive en Dodro sabe, quen non vive en Dodro evidentemente non lle interesa. Moitas gracias. Un turno, señor Vicente. En canto ao portavoz do PSOE, non nos deixou claro se iba a apoiar a moción ou non. Eu creo que a moción presentar ya na Diputación ao mellor fai que acelere un poquinho máis os traballos e que darlle pa diante a senda peonil. En canto á voceira do Partido Popular, a proposta é solicitar ya a Deputación da Coruña a construción da senda peonil da súa carretera. Isto non lle costaría nada ao Concello de Dodro. Isto non impide facer calquera outra cousa, incluso a coberta do pabellón tamén. Pódese facer perfectamente con outro tipo de subvencións. Bueno, os comentarios do portavoz de xente de Dodro xa excuso de respostarlle, porque evidentemente nós, cando estuvemos no goberno, desde a Unidade Veciñal de Dodro fíxose todo o posible que estaba nas nosas mans para que este proxecto se levara a cabo. Evidentemente, nós non tiñamos a Concellería de Obras e fixemos o que pudemos mentras estuvamos no goberno. Evidentemente, máis non pudemos facer. Nós éramos concelleiros do que éramos e dentro das nosas responsabilidades fixemos todo o posible. Nada máis, simplemente que agora sairemos de dúdas se o PSOE apoia esta moción.
Señor Vicente, polo que vexo o meu portavoz, o portavoz do Partido Socialista de Galicia non se explicou en absoluto, non? O que lle viña dicindo o señor Abuín, basicamente, era que nos parece moi ben que presente unha moción sobre algo no cual o Partido Socialista desde o ano 19 leva peleando porque se faga. Faltáballe dúa serie de cousas para explicar o resto. Temos un orzamento da obra de 722.000 euros, que independentemente de ser aprobados pola Diputación, que vai efectivamente a que financiaría, son 722.000 euros, que facilmente chegarían a 800.000 coas expropiacións. Estamos falando de unha obra que a Diputación, para gastar 800.000 euros ou 1 millón, nós estamos presionando con múltiples reunións á Coruña, con viaxes incluso da diputada de Obras e Servicios, a Mónica, a alcaldesa de Vianzo, fixo ao noso concello un par deles, e está, xa lle digo, nas mesas dos técnicos da Diputación este orzamento con dibuxos, con fincas as que serían afectadas por expropiación, porque para facer unha senda, as normativas de senda deben de ter 1,80 metro ao redor da carretera, e entonces moita parte da carretera, como moi ben dixo así, non se podrían facer unha senda de 1,80 metro na zona, por exemplo, da iglesia, e máis na zona do Muiño aí en Tarrío. A parte deso, as estradas novas da Diputación, as de nova creación, teñen que ter 7,5 metros de ancho, polo tanto, estamos falando dunha obra importante, que levamos peleando, xa dixo, eso sí que o dixo bastante ben, o portavoz, o voceiro, desde o ano 19. Evidentemente vamos a votar a favor, pero xa lle digo, non facía falta que a presentara, que estamos a isto e estamos traballando exactamente igual que no ano 19, no 20, no 21, no 22, nesta dirección. E claro, se vostede fora concelleiro de obras na anterior legislatura, o resultado sería basicamente o mismo, porque a Diputación non sacou no ano, neses 4 anos, 800.000 euros para facer esa obra. Se vostede consigue 800.000 euros da Diputación da Coruña para unha obra destas no Concello, non se preocupe, que ven comigo cando eu vaya a Coruña o próximo día. Digo, se por me ir a Coruña, ven vostede comigo e xa vemos se o conseguimos. En todo caso, vamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois... Ahora acabaron as mocións e empezan a punto D de control do goberno, rogos e preguntas. Se hai algún rogo, portavoz de xente de outro, ten algún rogo vostede? Rogos escritos, non? Bueno, pois orales, porque escritos non hai ningún, por eso estou preguntando. Non sei como si, teño un rogo. Pode encender o micrófono. Si, teño un rogo. Nos podría explicar, xa que fala vostede fai uns momentos de sentencias e acusa sin justificar esas acusacións a miña persoa. Mire, pode vostede confirmar que o Concello de Odro foi recentemente condenado por non respetar os dereitos laborais dunha traballadora? Esa é unha pregunta, non toca aquí. Portavoz do Partido Popular? Si, nós temos un rogo oral. Varios veciños do Piñón de Arriba, en Estove, solicítanos que lle pidamos ao Concello que poñan unha señal de calle sin salida, porque parece ser que algunha vez confúndese alguén, sube hasta ali, e chegan ao final e, bueno, costalles traballo dar a volta e demais. Bueno, pois, nada máis. Tomamos nota, pero gustaríanos que os veciños viñeran a pedila ao Concello, porque ahora mismo no Piñón en Lestrove podemos poñer unha señal que eu conozco perfectamente de calle sin salida, que non me di onde, estamos como estábamos ao principio do robo. No Piñón de Arriba, donde... No Piñón de Arriba... Acaban de avanzar esa calle. Hai esquina de... Vale, moi ben. Pois tomamos nota, gracias polo robo. Algún máis? Algún rogo máis, señora abogada? Portavoz de Unidade Veciñal, algún rogo? Sí, eu teño dous. O primeiro é que no Regulamento Orgánico Municipal, no artigo 58, que pon debate do Estado do Concello, di literalmente, co carácter anual, durante o primeiro trimestre, realizarás unha sesión extraordinaria do Pleno dedicada ao debate do Estado do Concello. Non sabemos o motivo polo que non se convocou, xa que foi pedido anteriormente durante o primeiro trimestre por algún grupo político.
rogamos que se convoque un pleno extraordinario para debater o estado do Concello antes do primeiro semestre, xa que no primeiro trimestre, tal como reza o regulamento, non convocaron ningún. Pois moitas gracias, tomo nota, sí, o segundo, sí. Desde fai máis de 2 meses, as fontes da aldea de Bexo, da Rechanla de Chan de Viña, non teñen auga. Non sabemos se o Concello ten constancia da avería, pero rogamos que se arranxe canto antes. Esperemos que no próximo pleno que dea en conta o arranxe das fontes tamén. Entendo que isto é unha pregunta. Non, é un rogo. Pois tomamos nota do rogo, sí. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, algún rogo? Sí, temos un rogo para que se mellore o que a páxina web e a retransmisión dos plenos, que está un pouco atrasado ese campo. Tomamos nota dese rogo. O da páxina web, o da transmisión dos plenos, hoxe está funcionando, esperemos que se manteña así. Pasamos ao apartado de preguntas, van primeiro as preguntas escritas. Aquí decir que o Bloque Nacionalista Galego presentou 3, pero non poden entrar neste pleno porque non cumpliu, non acabaron de chegar. É un problema, non sabemos de que parte foi, pero un problema no rexistro non fixo que non estuveran para ser incluídas no pleno. Entonces, de forma escrita, vostede, se quere, despois, cando as orales escolla unha e as outras dúas, paseas para o seguinte pleno, se lle parece. E despois hai preguntas, e a primeira que temos aquí creo que é a de doña Marisol Bogagrela, creo que están aquí. Nos puxémola por un orden, verdad? Por orden de, como ustedes entraron por orden de chegada, sí. Sí. Por favor, cando queira. Do límite de peso. Sí, a 3,57. Na aldea de Bexo, no Quinteiro de Abaixo, en máis dunha ocasión ten quedado atrancado algún camión de alta tonelaxe, xa que o GPS indicaballes a ruta mal. En repetidas ocasións, desde fai máis dun ano, varios veciños e veciñas lle teñen solicitado ao Concello que coloquen unha señal de límite de peso para que non volva a acontecer esta situación, e incluso chegouse a comprometer o alcalde de colocala de forma inminente, isto xa fai un ano. Teñen pensado colocala nun corto período de tempo ou van a esperar a seguinte legislatura? Traigolle unha foto do último que quedou atrancado ali. Moi ben, pois mire, como contestación á pregunta, vou facer tamén unha explicación da pregunta. En repetidas ocasións desde fai máis dun ano, varios veciños teñen solicitado no Concello, é mentira, non temos constancia, non hai nin unha sola pregunta, nin unha sola tal. A primeira noticia que teño é que vostede fai trasladar esta, nin eu me comprometín a ninguén, nin a nada, eu non me cheguei a comprometer con nada, nin a colocala de forma nin inminente, nin tardía, nin nada. Primeiro punto. Segundo punto, primeira noticia que teño é a da súa pregunta, e segundo, a foto agradezcolla, incluso que pudo habela xuntado tal. En todo caso, o tema de modificar o GPS vai nos resultar complicado, que nos modifiquemos o GPS e que a xente íbamos a poñer unha señal de máis de 3.500 kilos na entrada de non sei de onde, non sabemos se entrou por atrás ou por diante, pero bueno, non se preocupe que intentaremos que poñer razón donde pensamos que non hai, pero xa digo que non, que para nada hai. Siguiente pregunta. Nosa. Sí. Na acta da Xunta de Goberno do 10 de abril aprobáronse varias facturas relacionadas a publicacións en redes sociais, prensa, etc. Unha vez analizadas ditas facturas, vemos que o Concello paga ao ano máis de 17.000 euros para que outras persoas lle redacten as notas de prensa, lles fagan as publicacións en redes sociais, anuncios na radio, etc. Máis de 17.000 euros. Concretamente, pagan máis de 6.500 euros a unha persoa para que lles faga as publicacións nas redes sociais. Algo que se había preguntado a unidade veciñal, ahora se teñen a resposta. Por outro lado, pagan máis de 9.500 euros á Voz de Galicia por insercións de publicidade nese periódico e no comarcal. E tamén pagan máis de 1.000 euros en publicidade na radio e suscripcións para poder ler o periódico no Concello. Máis de 17.000 euros para facer bombo e platillo do que non fan.
Polo cal preguntamos, teñen previsto algunha partida máis para gastar nestes servicios ou parecelle suficiente? Señora Boga, vou empezar tamén como antes. Mire, 17.000 euros ao ano, cando tendo en conta que a partida máis gorda, como vostede moi ben dixo, deixouna aquí feita o Partido Popular no ano 19, cando nos chegamos, que era un contrato que a Voz de Galicia para unha serie de anuncios. Segundo, vostede suma en eses cartos os pagados á Voz de Galicia anuncios feitos, por exemplo, por o PEL, por o Plan de Emprego Local, e anuncios feitos polo Concello, polo feito de ser un concello, polo feito de funcionar. Terceiro punto, con 17.000 euros, co que se aforra este goberno en minoría, antes de que o diga ninguén, xo digo eu, en sueldos e salarios, ainda non vamos tan mal, contando que cando chegamos aquí había o mismo ou algo máis. Entonces, en todo caso, xa lle digo que non, que nos parece suficiente. Seguinte pregunta. Dende fai anos, o Concello de Dodro facía, e digo facía, unha homenaxe a todas as persoas centenarias do Concello no día do seu cumpleanos. E digo facía porque nos últimos meses deben de estar vostedes moi ocupados e non teñen presente a veciñanza cando celebra o seu centenario. No pasado mes de abril, unha veciña da aldea de Revixós, concretamente onde reside a concelleira da área, cumpleu 100 anos e ninguén do equipo do goberno ni ninguén do Concello tivo o detalle de tan siquera felicitala. Cal é o criterio que siguen para felicitar a uns veciños sí e a outros non? Ou é que a media xornada do señor alcalde non alcanza para que lle acorden todos? Estábamos a contestar a dúo. A primeira parte é a responsable de Servicios Sociais e a segunda parte... Bueno, boa tarde. O Concello de Dodro, efectivamente, ten ese costume de agasallar aos veciños e veciñas que cumpren 100 anos. Claro que sí. Outra cousa é que a actual concelleira de Servicios Sociales, que son eu, non teña a dedicación necesaria para atender da forma que me gustaría estes eventos, xa que, ademais de manter o meu traballo fora, estou a dirixir un departamento de moi complexo en este Concello. Cousa que vostede, que dispoñía de unha dedicación completa, podía facelo de outra maneira. Por certo, recordar este pleno municipal que os concelleiros non dispoñemos de acceso ao padrón municipal para comprobar as datas de nacemento dos veciños. A veciña de Revixós, que cumpreu 100 anos no mes de abril, aproveito para felicitala aquí públicamente. Felicidades, Julia. Ademais, dado o seu delicado estado de salud, faremos chegar un detalle conmemorativo. Xa morreu logo. Dime que non fan falta. Xa está. Agora vamos a contestarlle. O alcalde non ten media xornada. O alcalde ten unha dedicación parcial. O alcalde ten unha dedicación parcial. Digo eu porque a media xornada do alcalde non é media xornada, é parcial. Hai xornadas miñas moi largas, moito máis de media, unha e cuarto, e outras veces non poido vir, pero por iso digo que é importante que quede claro. Non teño unha media xornada, teño unha dedicación parcial. Seguinte pregunta que, según nos consta aquí a nós, escrita, é o de unidade veciñal, sí. Sobre madrugadores. Sí. Bueno, esta pregunta vou a facer igual. Estuvemos a punto de retirala, porque, claro, vimos a resolución da alcaldía o luns, o martes. Aínda a pregunta estaba xa registrada. De todas formas, vou a facer, xa sabemos a resposta, xa sabemos que pediron unha subvención ao Fondo de Cooperación Local de 60.000 euros, que o Concello vai a poñer 20.000, que pretenden arranxar a cuberta con 80.000 euros aproximadamente. Había antes, a última que se pedira eran 180.000. Eu solamente vou a ler agora xa, pero vou dar un dato. A cuberta do local social de Imo. Isto é pregunta, digo porque despois elas van ter que redactar a acta, non sei se isto é pregunta, é parte pregunta. Agora leo agora, pero isto vai en acta ou non, porque eu digo porque a acta do pleno despois vai a ser así un pouco lío, non?
Se son escritas, son escritas. Eu agradezco que non... Vale, ben, como se non consta en acta, simplemente para que o sepa a xente, que o local social de Imo valeu 58.000 euros, a cuberta nova totalmente. Entón, agora procedo a ler a pregunta. No pleno anterior, de 14 de marzo, o alcalde deu conta ao pleno da solicitude dunha subvención para o arranxo da cuberta do pabillón municipal. A día de hoxe non temos constancia, non tiñamos daquela, cando se presentou a pregunta, de que se aprobara en ningunha xunta de goberno local ou resolución da alcaldía dita petición de subvención a ningún organismo ou administración pública. Ante todo o anterior, pode decirnos en que xunta de goberno ou resolución da alcaldía se aprobou a petición de subvención. Nos gustaría que nos dixera canto van a pedir. Pero, se xa o dixo vostede ao principio, vai constar en acta, non... Pois xa está, pois nada, pasamos á seguinte. Me parece que está contestado. No, isto digo yo. Hombre, eu como conselleiro da área de obras e outros máis, decir que non foi na Xunta de Goberno, o Benchete foi unha resolución da alcaldía, onde solicitouse unha subvención do fondo adicional ao Fondo de Cooperación Local destinado a concellos con poboación inferior a 15.000 habitantes en 2024 e foi para a mellora enerxética da coberta do polideportivo. Entonces, a valoración do proxecto é un orzamento con IVA incluída de 79.818,76 euros, asinado en 13 de 3 de 2024. Entonces, solicitouse a subvención á vicepresidencia do couso. E vou dicir que a chega do Concello é de 60.000 euros, de aporte solicitado 60.000 euros. Tería que poñer o Concello 20.000, 19.818. E aceptábamos expresamente as condicións de financiamento e iso é o que lle podo dicir en torno ao polideportivo. Gracias. Seguinte pregunta. Desde a Unidade Vecial de Douro seguimos insistindo na necesidade de mellora dos camiños de acceso a Teaio desde a Cruz do Belán, pois é unha das aldeas que non ten un viario adecuado de acceso e, ademais, tamén se beneficiaría a aldea de Bustelo, pois acceden tamén por ese camiño. A través da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural existen as axudas destinadas a ampliar, acondicionar e conservar a rede de camiños de titularidade municipal de todos os concellos de Galicia co obxecto de mellorar as condicións de vida dos seus habitantes e de evitar o seu despoboamento e de recuperación da terra agraria de Galicia, chamado Plan Marco de Mellora de Camiños Municipal de Acceso a Parcelas Agrícolas 24-25, e que o Goberno de Douro solicita habitualmente para reparar camiños de acceso a aldeas. Sabendo que este camiño desde a Cruz do Abelán a Teaio cumple todas as condicións das actuacións subvencionables segundo a resolución do Agader, no seu artigo 4.2 que di o camiño ten que ser de titularidade municipal e ten que facilitar o acceso en calquera punto do seu trazado, cando menos a 2 parcelas agrícolas. Ante todo o anterior, ten previsto o Goberno a mellora do camiño de acceso a Teaio e comprométese a incluir este acceso no próximo ano 2025. Vai contestar o voceiro, o concelleiro delegado de obras. Bueno, indicarlle que a Gader ten unhas bases específicas para cada convocatoria e cambiantes de uns anos para outros. Lembrarle que este último ano volveu máis ao antigo, é dicir, de camiños, parcelas agrícolas. Hai unha subvención concedida para dous viarios, un en Lestrobe e outro en Bustelo, con Zahorra, e logo en Pexegueiro uns riegos asfálticos na que vai de Pexegueiro a Formarís. Sen embargo, o ano anterior xa era dun núcleo de población a unha vía principal, que se fixo a de Rialiño a Traxeito. Entón, se ve o carácter cambiante. Logo, é limitado no seu orzamento, un máximo de 40.000 euros. 40.000 euros para facelo en quente desde a Cruz de Abelán a entrada de Teaio non chegan nin para a mitad. Ese é por un lado. Bueno, un ano, primeiro esperemos a que salgan as bases do 2025. É tamén este grupo
o Grupo Socialista estamos interesados en arranxar eso. Igual que nombra aquí tamén a de Bustelo, pero tamén temos un presupuesto da Bustelo. Bustelo supera os 300.000 euros, 350.000 euros, e temos o orzamento xa con nós. Iso é o que lle podo dicir desto. Moitas gracias. Seguinte pregunta da Unidade Veciñal. A solicitud de prazas para o alumnado que solicite posto escolar por primeira vez no curso de 24-25 nas 4 escolas do Craledor rematou o 20 de marzo. Non se puxo en marcha o programa de madrugadores, que foi aprobado fai casi un ano neste pleno municipal, que facilitaría a conciliación municipal ás familias e que esperamos que para o primeiro curso se poña en marcha e que se lle dea a difusión correspondente como se fai habitualmente con todos os servicios municipais, ainda sabendo que xa vai tarde. Non se fixo difusión pública do prazo para a solicitude de prazas no CRAE, aproveitando a confidencialidade das redes sociais municipais. Sabe o Goberno Municipal con que alumnado conta oficialmente cada escola para o vindeiro curso, a falta de formalización da matrícula de xullo e de Mire vostede, di vostede algunha inexactitude, non me atrevo a decir. Por qué? Porque, mira, efectivamente, teño aquí, mira, o Concello de Dodro sí que non fixo publicidade do programa Madrugadores. Será mellor por modestia, está funcionando desde o curso pasado no CRA. Todas as escolas que cumplían certas condicións se puxe a disposición dos pais o servicio de madrugadores. Hai unha escola que o ten en funcionamento desde o ano pasado. Segundo, no tríptico que editou o CRA, que teño aquí diante, en varias publicacións do CRA, en Instagram, dice que plan madruga 2.830-930. Outra cousa é que o Concello de Odro o equipo de goberno este anunciándose dicindo fago isto. Bueno, pois o mellor é un erro, pero en todo caso os pais sábeno, as familias sábeno, e o CRA e o CPI fan publicidade do servizo. E dígolle máis, Vexo 8 alumnos, Laíño 9 alumnos, Vigo 8 alumnos, Elestrobe, que volve a peligrar 5 alumnos a data de hoxe. Ainda non están formalizadas as matrículas. Elestrobe 5. Sí, seguinte pregunta. Non hai máis preguntas escritas, agora empezan as preguntas orais. Voulle dar primeiro o Bloque Nacionalista Galego, porque presentou as tres anteriores escritas sin chegar ao Concello, ao Rexistro, entonces que decide que faga a que lle parezca. Grazas, nos vamos a meter unha que estaba, que como dixo o alcalde non puido entrar, non? É relativa ao local municipal de Lestrobe, que iniciado no pasado mandato a adquisición dun ben para o local municipal de Lestrobe, preguntan os veciños e agora lle transmitimos ao Goberno de Dodro como está o proceso de adecuación dese inmoble para o goce da nosa veciñanza. Pois vamos a intentar consignar algo, pero como ven vostede, en cada pleno que celebramos se solicitan inversións en pista, estou lembrando Teallo, Casa do Regadío, pabellón polideportivo, estamos tendo unha de 80.000, de 70.000, non chegan porque queremos ir a unha de 180.000. O orzamento do Concello de Dodro, sabémolo todos, é moi limitado. Son 2.500.000, 2.700.000 euros. Pronto me gustaría iniciar unha contratación que vai levar a cabo, que vai a costar 600.000 euros anos, 600.000 euros ano, que é o SAF, que prácticamente hipotecaría as inversións do Concello de Dodro para os vindeiros anos. Comuníquelle vostede aos veciños de Lestrobe que a prioridade deste alcalde sería esa, pero non vai a resultar fácil. Por certo, decir tamén que as finanzas do Concello estánse resentindo máis do que algún pensa polo tema do custe do SAF. Pero eso xa, cando chegue, xa chegará. Preguntas orais, portavoz do Partido Socialista de Galicia, que creo que ten unha. Teño un alcalde. Recentemente nas redes sociais, publicado por a xente de Dodro, por XD, e logo compartido tamén por o Partido Popular, se decía de que se gastou uns cartos, non podía dicirme en que partida foi cargada os gastos xudiciais
de espionaje, ou non sei como lle chaman, da lei do Muro Novo. Bueno, me imagino que te refieres a unha publicación que Sí. foi publicada por unha demanda interposta por un, ademais de alcalde particular e veciño de Dodro, contra unha serie de xente. Esa demanda, evidentemente, foi interposta por ese particular e por ese veciño de Dodro, pagada por ese particular e por ese veciño de Dodro. Non foi costeada con cartos públicos, a pesar do que dice o Partido Popular nunha publicación en donde eso podría acusarme a min de malversación de caudais públicos, esa publicación, porque se me acusa a min de pagar con cartos públicos un pleito privado. Por favor, aproveito a pregunta de Moncho para que quede claro que as publicacións feitas hai que pensalas un pouquiño. Se me acusan esa publicación de, creo que malversación, non? Ou algo así sería o delito, porque sería pagar un pleito privado con cartos públicos. Bueno, pois, por favor, prego ao Partido Popular que a revise. No, eles tamén, pero a idea todo o mundo aquí fala de máis. Pero, bueno, gracias moito pola pregunta e así queda aclarado. Alguna pregunta máis? Non. No. Portavoz da agrupación política Xente de Dodo, ten vostede dereito a unha pregunta ou a tres, se lle ceden? 3 preguntas. Sí, sí. Bueno, decíase antes, o señor Vicente decía que, según eu, non era necesario o protocolo de acoso laboral. Bueno, unha vez máis, que non sei se iso manipulación, directamente ou é mal. Eu nunca dixen que non fora necesario o protocolo de acoso laboral. Simplemente dixen que nunca deixaría a cargo deste goberno a elaboración dun protocolo de acoso laboral. Bueno, pero tampouco Núñez Feijóo lle deixa a Sánchez de decidir o xuece do Consello de Poder Judicial. Tampouco pense vostede que isto é somente único. En todo caso, lle vou dicir, é para contextualizar a pregunta. Para contextualizar, mire. Por favor, mantañamos a calma, que é difícil. Para contextualizar a pregunta, mire, eu nunca mentín e dixen o que non era. Nunca. Nin piloto aéreo, nin cosa parecida. Eso é a pregunta. Nunca, estou contextualizando, nunca fun condenado nin suspendido nas funcións como algún concelleiro si o foi. Nunca fun condenado por estafa, nin a 5 anos de cárcel, nin a 1 ano e pico. Perdón, señor Alfonsín. E nunca defraudei a Facenda. Señor Alfonsín, como a pregunta non teña nada que ver con eso, vamos o Concello de Dodro foi condenado por non respetar os dereitos fundamentais dunha traballadora aquí, do Concello de Dodro, sí ou non? Non me consta. Non lle consta? Vale, pois lle faremos constar. Lle faremos que lle conste. Siguiente pregunta. Podo facer a segunda pregunta? Non podo facer a seguinte pregunta. Porque quen lle di que faga a seguinte pregunta son eu. Vale, teño 3 preguntas. Seguinte pregunta, portavoz de Xente de Dodro. O día 25 de xaneiro, este concelleiro solicitou o expediente de obra que se estaba facendo na aldea de Vigo. Ese escrito entrou ás 12 da mañán. Sí, aquel señor, sí. Ás 2 da tarde entrou por rexistro un escrito solicitando permiso para esa obra e todo apunta a que a letra era manuscrito do señor Abuín. Entonces queríamos preguntar se ten costumbre vostede de solicitar licencias ou permisos de obra para os seus amigos despois de que teñen iniciado a obra e despois de que os concelleiros soliciten o expediente. Gracias pola pregunta, será contestada no próximo pleno. Siguiente pregunta. Contratou vostede un arquitecto do Concello de Vilaboa, que somente votou 2 meses, arquitecto que eu tamén coñezo, porque estuvo traballando aquí, e que durante a súa estancia aquí pois se formou como arquitecto e incluso fixo cursos de urbanismo. Neses 2 meses? Non, neses 2 meses non. No tempo que estuvo traballando durante a legislatura da que foi alcalde. Por favor. Mire, ten algo que ver que este arquitecto que iba a durar máis tempo, solamente durara 2 meses, ten algo que ver que fixera un informe no que decía que as obras na iglesia de San Xián de Leiño deben estar suxeitas a licencia? Non ten nada que ver. Pero o informe está. Xa acabou usted as 3 preguntas, non? Vale. Gracias. Portavoz do Partido Popular, por favor, ten vostede algunha pregunta oral? Si, mire, no pleno anterior presentamos unha pregunta escrita por unha incidencia que había con varias veciñas de Dodro
que debido ao cambio de última hora do Concello da fin de semana de mulleres, pois tiveron que excusar a súa asistencia. O alcalde, bueno, e non se lle devolveron os cartos, claro. O alcalde contestounos que habían quedado traspapelados uns expedientes en servizos sociais e que por ese motivo non se lle pagaran. A pasada semana volveron a preguntar que pasaba con esos cartos e fai un ratiño recibo un WhatsApp dicíndome acabo de pasar polo Concello, hai moitos coches, non te olvides de preguntarlle ao alcalde cando nos van a devolver os cartos. Entón, eu pregúntelle, cando lle van a devolver os cartos a esa xente, porque xa pasaron 2 meses e son 25 euros a cada unha. Pois é unha pena pola súa parte e pola parte desa veciña que non o presente de forma escrita máis que cada 2 meses pola súa boca. Eu a verdad que non estou pendiente de que se lle devolva a veciña por veciña, porque non sei caldelas, porque eran varias, non sei se devolveron 5 e falta unha, non sei se eran 6 e faltan 3, non sei se falta... Prégolle que no seguinte a veciña se dirixa ao Concello por sede electrónica, en man ou como sexa, que me imagino que será reembolsada. Tampouco sei se queda ela sola. Se hai un erro na conta corriente, non o sei. Ahora mismo, como comprenderá, voulle decir que esperaba que estuveran devoltos e non sei, e pouco máis podo decirche. Seguinte pregunta, que? Sí, bueno, íbamos a preguntar polas fontes de Bexo da Rechenla de Chandeviña, que están sin agua, pero visto que o portavoz de Unidade Veciñal pois xa preguntou por unha delas. El non preguntou, el fixo un rogo, el non preguntou, de feito non se lle contestou, entonces vostede se quere pode preguntar. Para non repetir a pregunta, bueno, vamos a facer outra. Queríamos saber se o equipo de goberno ten pensado instalar esas torretas no capo de Chenlo que o concelleiro de Obras nos dixo no mes de novembro que se iban a instalar xa, e se son coñecedores de que veciños de Dodro están arreglando o campo todos os días, porque o Concello nin se lle ve, nin se lle aparece. A ver, xa dixen no punto 4, dación en conta ao pleno de asuntos varios, o estado que se encontraba esa contratación. Esa contratación sufriu un problema porque, a pesar de ser, é curioso, a pesar de baixar o precio de maneira interesante e inteligente, todavía houve xente que baixou máis. De xeito, temos a dúda se é desmesurada a baixa, o cual genera, como vostede moi ben debía de saber, porque gobernou este Concello durante 8 anos, facendo ben, como están facendo nós, xenera unha cantidad de documentos e de expedientes, de consultas e de informes, a ver se esa baixa é razonada. En condicións normais, tiñan que estar feitos e postos. Nas condicións que se nos están dando, confiamos en resolver na próxima semana, así que nos chegue o informe dos técnicos para que valoren se a baixa é temeraria. Sí, creo que estou bastante ben, e a partir de aí se lle dará a esa empresa ou as seguintes e teñen 2 ou 3 meses, non sei ahora mesmo exactamente o tempo que teñen, para executar a obra. Estamos encima dela e facendo un auténtico esforzo. É que os veciños de Dodro, non sei en calidade de que están facendo traballos, bueno, pois o mellor o Concello pode asumir o que pode asumir. Igual son directivos de Dodro que o Concello, bueno, pois non sei que veciños son. Teremos que ter cuidado, teremos que igual botalos dele, porque está facendo traballos en sitios públicos, e pois igual temos unha responsabilidade que non queríamos. Tenemos que darlle unha volta a esa información. Gracias por decirla. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, nós temos 2 preguntas orais. Actualmente estáse desenvolvendo as actividades do chamado Obradoiro Dual de Emprego Comarca do Sar, de xestión compartida entre os concellos de Rois, Padrón e Dodro, realizando neste momento obras en Padrón desde fai varios meses e parece ser que seguirán neste mesmo concello. Considerando que este tipo de obradoiros son para a formación dos alumnos inscritos no mesmo, tamén se benefician os concellos coas obras que se realizan. Sabe vostede cando ou se van a facer as actividades programadas en Dodro ou máis concretamente na aldea de Castro no entorno do Hórreo do Arco e do seu lavadoiro? Nos nese obradoiro dual presentamos unha serie de obras, non? Moncho, que son 2 ou 3 obras, esperamos que este ano de tempo, porque hai se establece unha serie de prioridades e ao final a veces pasa que se demoran moito en unhas e non chegan as nosas. As de Padrón dan tempo sempre. As de Padrón dan tempo sempre. Bueno, pois... O lavadoiro de
de Castro ten outros problemas que non ten. En todo caso, temos unha serie de obras que son, bueno, decimos despois o seguinte pleno. Están incluídas nese obradoiro, no mismo expediente nos incluímos unha serie de obras porque o obradoiro de Castro que non se podía facer, ou algo así, non? Nese obradoiro non se podía facer. Sí, porque, a ver, xa quedou pendente do anterior obradoiro. Pero que non se pode facer porque hai outro tipo de problemas. Hai a escola de Teaio. Pero bueno, xa lle diremos exactamente que obras incluímos nese obradoiro. No apartado de obras vai a escola de Teaio. E no de jardinería. Pero non está preguntando polo obradoiro dual que é o de obras. Entendo que é o de obras. O de obras, claro. De obras. A escola de Teallo máis ou menos. Ese é o obradoiro. Pero contestamos na próxima. Vais a facer ou contestan na próxima? Pois contestamos na próxima. Contestan na próxima. Que foi o que dixen eu ao principio, resumindo. Teño outra, a última. Sí, sí. No lugar de Mesoute, Nimo, onde está instalada unha granxa de porcino, que agora sin actividade fai varios anos, estás a levar a cabo varias obras como a realización de muros de contención, balsas de lodos de aproximadamente 700 metros cuadrados e obras varias dentro da propia instalación. Todo indica que se pretende iniciar a actividade nos próximos días. Logo de solicitar no Concello vista e copia do expediente de inicio da actividade, só existe unha licencia de obra e outra de actividades molestas, insalubres e nocivas e peligrosas do ano 1971, sin actualizar despois do traspaso do propietario. É necesario a súa renovación como moito cada 5 anos. Non existe plan de xestión ambiental, nin plan de evacuación de residuos, nin moito menos estudo de avaliación do impacto ambiental. Ten constancia o Goberno desta situación? No, temos unha licencia de obras, unha solicitud de licencia de obras dunha comunicación previa dunhas obras menores que están valorando os técnicos a data de hoxe, que podo decir. Tomaremos nota desa pregunta e enviaremos ali os técnicos do Concello. Non hai máis preguntas. Moitas gracias a todos por vir e seguimos. Échese ás 11 menos 20, sí. Boas noites.